Vete allí, esto no hay luz aquí, no tengo luz. ¿Eh? Sí. Tú pertúbate. Bueno. Boas tardes, comenzamos o pleno ordinario do mes de xaneiro. Punto número 1. Aprobación se procede das actas de sesión realizadas o 26 de novembro e o 20 de decembro de 2018. Sí, perdón, sí. Señora. Sí, sí. No estuviste en la del 20. Estuvo en la del 20, no la del 26. La del 26. A ver, ¿en cuál estuvo? 26. En la del 26 y la del 20 no. Vota favorablemente. Señora Gonzalo. No estuve en la del 20. Yo quiero hacer una aclaración sobre el acta del día 26 de noviembre, sobre la bochornosa intervención que tuvo el señor Gonzalo Quita y que después empezó a enumerar una serie de investimentos de la época del gobierno actual y entonces este señor dijo, además rectificó el anterior interviniente en el sentido, era yo, de que el gobierno anterior no redactó un proyecto sino un anteproyecto, pone. No, realmente lo que él dijo fue antiproyecto. Entonces se debería de recoger aquí, aunque fuese entre comillas. Yo no recojo las expresiones literales en muchas ocasiones, se recoge las expresiones que están traducidas. Si no podían pensar que era un error mío al redactar el acta, como ya se ha dicho varias veces incluso en actas, que esto no es tal que está. Pues entonces yo recojo la palabra, lo que no puedo andar es recogiendo bueno, es verdad que luego usted dice que yo le rectifico. Pero bueno, quería hacer esa puntualización. De todas maneras, si quiere le hacemos esta puntualización en el pleno de hoy que quede claro con la palabra antiproyecto, que es la que usted dice que... Claro, la dijo él. No, pero digo en la sesión de hoy. Porque él... No, sé lo que pasó. Vale, moi ben. Algo máis? Nada máis. O demais vai todo aprobamos. Moitas gracias. Con las abstenciones de los señores Agís y Gonzalo Pita en las actas que no estuvieron. Vale. Que fueron las del día 20. ¿No? Muy bien, muchas gracias. Entonces pasamos á parte dispositiva. Punto número 2. Proposta da Alcaldía para a segunda aprobación provisional da modificación puntual número 6 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Sanxenxo. Por unanimidade na Comisión Informativa de Urbanismo e sobre este punto do día se dictaminou o seguinte. Primeiro, desestimar as diversas alegacións presentadas a la modificación puntual do Plan Xeral municipal número 6 do Pesón por don Marcelino Domínguez Torres, don Manuel Barreto Fernández, don Antonio Outón García, don Gonzalo Toriño Gómez, doña María del Carmen Martínez Piñeiro, don María Jesús García Maqueira, don José Touriño Camiña, don Manuel Vázquez Otero, doña Ana María Piñeira Guín, don Julio Eduardo de Rojas Palacio, doña María del Carmen Ormún, doña María del Carmen e don José Luis don María Padleiro da Peña, doña Beatriz Alonso de Velasco Esteban e don Celestino López de Castro, en nombre de Ceplo SL, estimando parcialmente as alegaciones presentadas por Jaime Rodiño Madalena e Salvador Rocafort Morales, e estimar as alegacións presentadas por doña Digna María Chacón Varela, doña María Luis Otero Barreco, doña Antonio Besadas Blanco, don José Manuel Casal Barreiro, don Juan Roa Méndez, Negocios e Logística Noroeste SL e doña María Luisa Martínez Torres en base ás consideracións citadas no informes técnicos e xurídicos de data 18 de xaneiro que se notificara aos alegantes xunto con esta agora. Segundo, prestar segunda aprobación á modificación puntual número 6 do PSOE contida no documento asinado 7 de xaneiro de 2019 por doña María Asunción Lorenzo Outón, don José Manuel Rey Rial e don Rafael Vázquez Abad. E por último, tercero, solicitar os informes sectoriais que no seu caso resulten preceptivos e remitir o expediente completo de debidamente licenciada a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio a efectos de aprobación definitiva. Moitas
señor secretario. Para explicar este punto ten a palabra a portavoz do Goberno, a señora Deza, cando queira. Sí, hola, boas noites a todos e a todas. Bueno, como comentamos na Comisión Informativa de Urbanismo, se ven unha nova aprobación provisional do que é a modificación puntual número 6 do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Isto xa se aprobara provisionalmente na sesión celebrada nun pleno anterior, en noviembre do ano 17. Despois desto remiteuse os diferentes organismos, tanto autonómicos como estatais, a efectos de que emitisen os informes sectoriales preceptivos. Os informes sectoriales viñeron, despois da aprobación provisional, viñeron emitidos favorablemente a pro da modificación puntual número 6, a excepción do informe emitido polo Servicio de Urbanismo da Xunta de Galicia. Como ben expliquei na Comisión de Urbanismo, cando se fixo a aprobación provisional, hubo unha serie de delegacións, como ben acaba de volver a recordar o secretario na súa intervención, parte destas alegacións foron incorporadas á modificación puntual. En base a esa incorporación tamén se incorporaron de oficio por parte do Concello unha serie de especificacións que veñen recollidas expresamente no informe que fixo alusión tamén o señor secretario na páxina 2 e 3 do informe da técnico de urbanismo. En concreto, eran cuestións que incorporaba de oficio o Concello de Sanxenxo sin ser alegado de forma específica por particulares. Tratábanse, sobre todo, de ampliar o uso de garaxe e aparcamento a unha serie de ordenanzas onde non viña recollida a unhas categorías específicas, tamén o tema da regulación do uso educativo-cultural, o tema de que se incorporaba o réxime do sistema de fora de ordenación, tal cual ben recollido na Lei do Suelo de Galicia do ano 16, porque o noso plan xeral non recollía un fora de ordenación adecuado á normativa actual, recollía un sistema totalmente obsoleto que entendíamos que había que mellorar, e tamén unha serie de modificacións, unha serie de viales na cartografía, porque se recollían nos planos de menor escala, pero non viñan especificados nos de menor escala, e, por tanto, especificouse nesa modificación, nesa fase, entre a aprobación provisional e a aprobación definitiva. Este requerimento ven a dicir o Concello que, independentemente de que se entende que non son modificacións sustanciais e que non requerirían evaluación medioambiental porque entenden que non teñen unha incidencia medioambiental, si entenden que terían que ser obxeto dunha nova modificación puntual e que, polo tanto, non se poderían incorporar nesta fase, que terían que ser nunha fase anterior. Visto isto, despois de habelo revisado os técnicos e de habelo revisado cos técnicos tamén do Servicio de Urbanismo, entendeuse que habría que eliminar todas estas cuestións que se incorporaron e volver a facer unha nova aprobación provisional. Por que? Porque entenden que se non facemos aprobación provisional co documento definitivo, eles tampouco podrían informar definitivamente sin excluir eso. E, polo tanto, é o que vimos a traer hoxe aquí, a aprobar hoxe aquí. Unha nova aprobación provisional do que xa se aprobara no pleno que mencionei anteriormente, pero excluindo estas cuestións que incorporamos de oficio sin haber sido alegadas por ningún particular. Moitas gracias, señor Rodríguez. Boas noites a todos. A traducción de todo exposto por a compañeira, a portavoz do PP, que unha vez máis temos 7 puntos no orden do día do pleno de hoxe e máis da mitad son para corrixir erros de cousas que non se fixeron correctamente, como por exemplo a traducción de todo o que ven explicando é que se fixo unha primeira aprobación provisional na que se incorporou as alegacións dos particulares e se quiso aproveitar para introducir unhas correccións de oficio por parte do Ayuntamiento que se teria que haber feito na primeira aprobación que non se incluíron e, por lo tanto, agora, pois, por parte da Xunta se rexeita esa incorporación que entenden tardía. Entonces, simplemente lamentar que unha vez máis o que se acaba de manifestar, que hai moitos puntos no orden do día, concretamente 7, pero a mitad deles son para corrixir erros porque as cousas se fan rápido, porque as cousas se fan sempre contra o tempo, sempre de forma in extremis, sin informar, o que temos aquí falado en moitísimas ocasións, que despois temos que vir a corregir
pois os errores que se fan, pois que despois nunca nadie responde, sempre os que teñen que responder son os vecinos, pero bueno, eso. Por exemplo, unha mostra, este punto e algún máis que veremos ao longo desta sesión. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Sí, buenas noches, no voy a decir nada, básicamente que me parece ben, estamos a erros que se corrixen a punto. Gracias. Señora González Zaba. Nada. Señor Otero. Nada. Moitas gracias. Solo facer unha... Sí, a ver, señora, brevemente. Sí, breve, nada. A ver, evidentemente, se incorporaron de oficio, Vanessa, é porque se entendía que era algo que estaba sujeto, é dicir, que era objeto da modificación. Evidentemente, de feito na Xunta, informaron de cosas, facendo alusión especificamente a esas incorporacións, e informaron favorablemente. O mismo organismo que despois dixo, porque todo depende do mismo organismo, do Servicio de Urbanismo, do Instituto de Estudos do Territorio e todo da Ordenación do Territorio, o sea que é o mismo organismo. Si se incorporou non era porque se entendese que era un erro, era porque se entendía que isto xa viña, era o mismo objeto que era a propia modificación. E nada máis. Moitas gracias. Vamos a someter o punto de a votación. Vai por unanimidade ou facemos a votación? Vai por unanimidade? Señor secretario, por unanimidade. Moitas gracias a todos. Pasamos ao punto número 3. Proposición da Alcaldía de incoación de expediente de verificación de solicitude de adenda ao convenio de Aquaes. Na comisión correspondente, con 12 votos a favor do Grupo Municipal de PP, Grupo Municipal de Sanxenxo, Agrupación Liberal das concelleras non adscritas, señora González Zaba, e a abstención dos restantes grupos e concelleros non adscritos, se dictaminou formalmente a adopción de seguinte acordo. Incoar expediente para a verificación da solicitud de adenda número 3 ao convenio asignado con Aquaes, realizando todo tipo de comprobaciones e incorporando os informes xurídicos e técnicos que corresponden. Moitas gracias. Para explicar este punto ten a palabra o señor Fernández, concelleiro de Infraestructuras. Sí, hola, boas noites. Ben, isto se trata de incoar un expediente para... isto data de un convenio que se fixo entre os concellos de Pollo, Marín, Vilaboa e Sanxenxo e Pontevedra para a construción e a explotación de agua no novo abastecemento da ría de Pontevedra e a súa ría. Ben, este convenio se fixo xa na etapa anterior, do goberno anterior, que foi incluso recepcionada antes de acabarse o período anterior con Catalina sendo alcaldesa, e ben, e agora, con unha liquidación de obra, pois, digamos que se partía naquel convenio de un anteproyecto con as valoracións en función das obras que lle correspondían a cada concello. O sea que o Concello de Sanxenxo intervía na traída de agua que hasta Raxó, no bombeo de Raxó, os depósitos de Dorrón 1 e Dorrón 2, a construción do Dorrón 2 e o depósito de Buezas. Con eso, cada concello, este convenio intervenía en tres partes, que era Aquaes, fondos FEDER e os concellos. Fondos FEDER un 70%, todos os concellos un 15% e outro 15% con cargo a Aquaes. Entón, pois claro, o 15% que lle corresponde aos concellos se distribuía a participación de cada concello, salía en función das obras que tuvera que realizar cada concello. E o concello de Sanxenxo lle correspondía unha cantidad. A sorpresa é que na liquidación de obra, que se fixo recientemente, pois nos dan a firmar unha nova adenda que as previsións que habían feito se superan en moito, se multiplican por 3 a valoración inicial do que se había feito con respecto á obra. Entón, o que se trata, que se lle pideu a Aquaes que mandasen a información da liquidación para verificar ese aumento cando nos outros concellos non lle supón porcentualmente un incremento tan alto como lle supón a Sanxenxo. Entón, o que se trata aquí é de incoar un expediente para verificar eses aumentos de obra e logo, pois claro, como é unha cantidad o suficientemente importante, que son 623.000 euros a maiores, pois sempre tendría que ser aprobado en sesión plenaria, pois se é realmente así, pois esta adenda, non? É basicamente eso do que se trata. Señora Rodríguez. Neste punto, tócame resumir outra vez para que quede claro as cantidades que estamos a falar, porque creo que é importante que os veciños sepan do que estamos falando. Como decía
o concelleiro, firmouse un convenio no 2012 no que se establecía que a cantidade a pagar polo Concello de Sanxenxo por estas obras serían de 666.765 euros, convenio que se firmou no 2012. Fíxese posteriormente unha adenda, a número 1 e a número 2, no ano 2013, pola que se establecía que o porcentaxe que se lle adjudicara ao Concello de Sanxenxo era inferior ao que realmente se calculara inicialmente e se rebaixaba a cantidade en 30.000 euros, quedando en 636.207 euros. Polo tanto, desde 2012-2013, cando se firma o convenio e a adenda, o que ten que vir a pagar o Concello de Sanxenxo por estas obras é unha cantidad que ronda os 636.207. Sin embargo, hoxe, no 2019, finales do 2018, nos remiten unha comunicación na que nos reclaman 1.158.861,68 euros, é dicir, casi o doble do presupuestado inicialmente. Como xustificación desta diferencia, que non é pequena, pois o entendo eu, por parte da cual se justifica dicindo que ello viene principalmente derivado de un error material cometido en el cálculo de los importes de inversión repercutibles a cada concello en el momento de la formulación del convenio original, que se trasladó a las posteriores adendas. Pois, efectivamente, eles mismos reconocen que hai un error. O que se está a votar hoxe aquí é proposición de alcaldía de incoación de expediente de verificación de solicitud de adenda ao convenio con Aquaes. Además de verificación de solicitud de adenda, o que habría que facer aquí un expediente de responsabilidade, porque o que non é normal e que non haya absolutamente nadie que responda polo feito de que no seu día se firmou un convenio en 2012 obligando ao Concello de Sanxenxo a pagar 666.000 euros, estamos hoxe aquí falando de pagar casi o doble. Entonces, efectivamente, vamos a votar a favor do expediente de verificación, pero creo que debería ir incluso máis alá e ver se efectivamente ese error material pois ten algunha implicación que supoña que o Ayuntamiento de Sanxenxo non tenga que asumir a estas alturas o doble do coste inicial da obra. Nada máis. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Non vou enrollar moito. Que ver, ten cousas boas, tamén ten outras non son tan boas, pero bueno, esta é unha das que, basicamente, como que acaban de mencionar a compañeira, pois parece ser que ven dun erro. A veces os erros se pagan moi caros, como se dice, neste caso bastante caros. Oxalá, se fixeran esos cálculos matemáticos e tuveran esos erros a hora de calcular as hipotecas e os sueldos, así, subirían así o doble o valor das cousas. Non sei por que pasou eso, pero bueno, é verdade que é unha cousa que xa ven antes do bipartito, do tripartito, do cuatripartito, xa ven de lá atrás, xa pasaron uns cuantos anos, e bueno, se hai que corregirlo, pero a verdade que non sei que faría o señor que fixo estas cuentas, ou os responsables, ou non lle funcionaba a calculadora, ou seguramente non lle funcionaba a cabeza, ou seguramente vai a saber o que fixeron aí, pero a mí me parece unha barbaridade que suban, que baixen, para que nos queiran multiplicar por dous, cousa que a parte vai pagar o Concello, cal, o van a pagar entre outros os señores que están aquí sentados, máis nós, máis todos que están aquí en Sanxenxo. Eu vou votar a favor, pero bueno, pues llegan a clarificar eso. Gracias. Gracias, señora Gis. Señor González Zaba. Hola, buenas noches a todos y a todas. Yo, por supuesto que voy a votar a favor porque es mirar por los intereses de todos y todas las vecinas de Sanxenxo, que es al final quien paga estos errores. Y complementando lo que ha dicho la compañera Vanessa, por lo visto los fondos FEDER estaban supuestamente, creían que se iba a financiar un 70% y no fue ese 70%, fue menos. Creo que el señor interventor puede decirlo si me equivoco o no. Entonces eso se repercute también en los cálculos. Sí. Muchas gracias. Muchas gracias, señor González Zaba. Señor Otero. Sí, boa noite. Ben, pois, bueno, esta é unha circunstancia bastante difícil de creer, no sentido de que, obviamente, si o que se plantexa é que hai unha diferencia sustancial, que duplica prácticamente o comprometido nese momento, e atribuílo a, digamos, a un cálculo erróneo de custes, pois, sinceramente, costa creerlo. Eu creo que sobre ese particular, o que estaba prorroteado, e así facendo, digamos, unha valoración por riba do que se puderon executar en outros concellos, pois o executado en Sanxenxo, sin duda, era bastante, unha obra bastante importante, non? Facendo un depósito, máis unha serie de canalizacións e bombeos, algún bombeo xeral de auga
alta, é dicir, son obras importantes e como tal, pois esta cifra a que se refire esta factura de 630.170 como 85, remitida no mes de decembro, pois claro que merece eso, que se investigue un pouco en términos administrativos, estamos falando en términos administrativos, facelo pois as correspondientes indagacións. Cuestión distinta é que, e iso ás veces pois é un procedimento que a veces pois resulta, en fin, bastante inasumible, e que ás veces as comunicacións entre administracións, moitas veces o registro xeral non é a vía, digamos, definitiva. Ás veces se producen comunicacións, non estou anticipando nada, ni teño coñecemento de que se producirá. Refírome a si non consta, en todo caso eso producirase a partir da investigación que corresponda, si antes da adjudicación de obra se lle comunicou a este Concello na forma que fose de si o cálculo inicial estaba errado antes da adjudicación. A cuestión distinta é que si había tal modificación teria que ser o pleno que en aquel momento tuvese que aprobar ou non ese incremento de custos. Repito, estou especulando, obviamente, pero desde o punto de vista de si se produciron esas comunicacións na forma que es esa e non se fixo constar ningún tipo de comunicación de volta en correspondencia a esa hipotética comunicación, pois obviamente as circunstancias poden variar bastante. Si se coñece anticipadamente que hai uns costes errados antes da contratación de obra ou si eses costes se producen, digamos, con motivo da certificación de obra, pois hai un abismo entre unha circunstancia hipotética e a outra. Por lo tanto, sí que merece a correspondiente análise por parte da administración local, que é a nosa, e ao mesmo tempo creo que sí merece, porque si o sorprendente a todo isto é que remitan a factura e que logo remitan un escrito onde eles teñen clarísimo, parece ser, non? Que todo isto é atribuible, digamos, a unha cuestión de costes. Ben, obviamente, sea no desfase que se produciu aquí ou no organismo que foi o responsable da contratación, que foi, neste caso, esta entidade, as cifras son verdadeiramente extrañas desde o punto de vista das modificacións de custes e a súa duplicidade. Por tanto, non vamos a votar a favor, por suposto, de que se faga o correspondiente expediente de investigación presentado. Sí, quere o señor Fernández decir, aclarar aí. Sí, con respecto a... Sí, con respecto ás certificacións finales de obra, a verdade é que todos os concellos foron a maiores, non? Como son as casi sempre. O que pasa que non na mesma proporción que lle sucedeu a Sanxenxo, non? Aí onde está, digamos, a disfunción en torno ao porcentaje que corresponde a Sanxenxo. Por eso, pide a aclaración do señor interventor da investigación, non? En todo caso, é un erro, evidentemente, de actuales da empresa esta, non por parte do Concello. Outra cousa, como dixe o señor Otero, pois é certo, ou por menos en constancia de que houbera, digamos, nunha comunicación nesa variación presupuestaria ou ese cambio de proxecto, pois, en todo caso, pois tendrán que esclarecer, non? Cando se... Pois nada máis. Moitas gracias, me pido o señor interventor facer unha aclaración cando queira. Vamos a ver, isto, obviamente, como se dixe aquí xa por diferentes concelleiros, portavoces de diferentes grupos políticos, foi un convenio asinado no seu día con consentimento do pleno desta corporación en conxunto con outros concellos desta provincia, da marxa dereita da ría de Pontevedra, incluindo Pontevedra Capital, Poio, Bueu, Marín, non sei se... Vilaboa, bien. Entón, chegado a este punto, obviamente, o que estamos aquí é o motivo de por que a alcaldía elevou previo ditamen da comisión este asunto a pleno é nun tema importante onde se lle reclama a este concello case que 700.000 euros máis. Entonces, quen é o reclamante? Unha sociedade pública, empresarial, estatal, da administración do Estado, adscrita, creo eu, que é o Ministerio de Fomento, que foi a que levou a cabo o desenrolo deste convenio en convenio de colaboración con diferentes concellos dende o ano 2012 executando as obras. Entonces, ante isto, obviamente, o Concello non pode, sin máis, admitir a petición desta sociedade estatal.
senón que ten que averiguar o porqué destes feitos, é o motivo de porque o Pleno da Corporación debe decidir se incoa este expediente para averiguar en que termos estes feitos se producen. A meu entender, pode haber dúas liñas fundamentais de investigación, para o que este expediente tendrá que ter un instructor que promova a instrucción do expediente que despois ten que vir ao Pleno da Corporación, os feitos clarificados, as posibles solucións ou co rexeitamento mesmo da reclamación desta sociedade estatal, no seu caso. A liña, unha de dúas, ou se fixeron máis obras das previstas inicialmente no convenio e adendas firmadas no seu día, depósitos ou o que sea, e habrá que ver logo esas obras como se fixeron, como, que, cando e en que termos se fixeron. Ou segundo, fallou o plantexamento da financiación que tiña esta sociedade estatal, fundamentalmente da financiación da Unión Europea. Pero claro, neste caso tamén habrá que indagar se o feito de fallar un plantexamento de financiación ten que asumilo unilateralmente un dos convintes ou non, porque iso é moito dicir, é dicir, se eu plantexo un sistema de financiación e o presento a outras administracións públicas con fin de facer un convenio de colaboración, se ese plantexamento de financiación despois falla por calquer motivo, sea por erro ou porque fallou por calquer outro motivo, non? Entón, habrá que ver que consecuencias extraen de aí. Entón, un pouco era para aclarecer o motivo desta incoación, non? É dicir, simplemente que, de feito, a sociedade estatal xa fixo a reclamación en debida forma, pero claro, é imposible en dereito admitir esa reclamación sin que se leve a cabo, pois iso, o que é o obxecto neste caso deste asunto plenario, que é levar a cabo un exhaustivo expediente de investigación, indagación, verificación de todas as circunstancias e, obviamente, responsabilidades e elementos indiciarios de todo tipo. Vale. Moitas gracias, señor interventor. Alguén máis quere intervir algo? Sí. Sí, señora Rodríguez. Simplemente para aclarar un detalle a maiores tamén, porque estáse dicindo que unha posible causa do feito de que o Ayuntamento de Sanxenxo teña que pagar agora casi ou máis do doble do que inicialmente se tiña pensado era polo feito de que se entendía que o FEDER que iba a subvencionar máis parte da obra do que finalmente subvencionou. De feito, inicialmente, na previsión inicial se falaba dun 70%, e ao final o FEDER simplemente aportou o 57%, pero tamén é certo que en previsión de que, efectivamente, como o FEDER finalmente subvencionara menos porcentaxes da prevista inicialmente, a Quaes asumeu tamén máis, que inicialmente só iba a pagar o 15% da obra, e finalmente, en atención a eso, asumeu o 22,79% da obra, co cal os concellos que inicialmente tiñan que pagar un 15% da obra, si non se contara, se o Quaes non asumir ese porcentaje a maiores, tería que asumir o 27,49, pero asumir a Quaes esa porcentaxe simplemente é 19,70, quero decir que do 15 que tiñan que asumir os concellos pásase a 19,70, co cal tampouco esa porcentaxe xustifica que o Concello de Sanxenxo tiña que pagar o doble do presuposto inicialmente, co cal é moi necesario facer esa investigación e, insisto, con depuración de responsabilidades, o meu entender. Alguén quere intervir algo máis? Sí, señor interventor. Tema, sí, a ver que se olvida un tema. Sí, sí. Eu creo que para completar o contido do expediente, e de acordo sobre todo á Lei de Procedimento Administrativo vixente, que é a Lei 39/2015 do 1 de outubro, sería preciso que se acompañase o nomamento dun instructor. Entón, pode ser que sea o propio Pleno que nomee ese instructor do expediente, ou que se delegue esta faceta na alcaldía. Non é un tema menor, non é un tema menor porque obviamente o nomamento do instructor do expediente é un tema importante desde o punto de vista do procedimento administrativo. Entón, eu, tendo en conta que isto é un acto trámite de mera incoación, aconsellaría a presidencia de que se acompañase na votación en dúas fases de incoar o expediente e nomear dentro do persoal do Concello. Obviamente o expediente está suxeito a miña fiscalización en todo término, en todo caso, antes de vir ao Pleno,
nomear un instructor dentro do persoal do Concello ou que sexa a alcaldía delega, que sexa co pleno delega na alcaldía o nomeamento dun instructor dentro dun funcionario ou funcionaria do Concello de Sanxenxo. Moitas gracias, señor interventor. Eso creo que vai ter consecuencias. Entón, se mellor damos a palabra ao señor Otero. A ver que pasa aquí. No outro tema. Sí, señor Otero. Ben, pois un pouco a colación do tema da instrucción. Aquí no Anteban non vamos a proponer ningún nome, obviamente, ni nos corresponde eso, simplemente se fixe o instructor que corresponda dentro do plantel de funcionarios dos que dispón o Concello, non? Pero sí que é importante que fixemos un prazo de instrucción. É dicir, creo que é unha cuestión que xa que ten que volver a pleno, pois creo que é unha cuestión indagatoria relativamente sinxela, aínda que haya que requerir probablemente documentación a algúns dos organismos implicados. E simplemente porque como precedente pois, e en relación tamén co ciclo da auga hai unha serie de cuestións discrepantes respecto do contrato vixente do Servicio Municipal de Agua, da concesionaria, que vence o 31 de dezembro deste mismo ano, e sobre a que determinadas cuestións de aclaratorias e discrepantes, pois a día de hoxe, creo que emanan dentro do ano 2009 ou incluso antes certas discrepancias e que están sendo instruídas sin data definitiva. En todo caso, imaginamos que antes de que finalice o propio contrato ou se saque a contratación ou se adopte a medida que corresponda á corporación para a explotación do futuro contrato, se chegarán as conclusións pertinentes. Por tanto, en referencia a este expediente concreto, é importante que se fixe tamén uns prazos razonables para poder desenvolver este expediente. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Alguna intervención máis? Non? Bueno, pois para pasar ao punto, antes de pasar a votación, dúas cousas. Eu creo que vamos a tomar o acuerdo tal e como está o dictamen da comisión, e se hai que traer a pleno outra vez para nombrar alguén, pois facemos outro pleno e punto. É referente aos prazos que pide o señor Otero, me dicen que os prazos están marcados por lei e non se pode acordar aquí outros prazos. Hai unhas prazos establecidos por el pleno por lei, vamos, que eses prazos, se os podemos acortar, acortamos, se non, pois son os prazos que marca a lei, que teñen dereito os funcionarios, ou marca así o... Non, a lei de procentualización. Claro, entón non podemos... De acordo? Non, 9 anos non, por suposto, pero é a primeira vez que se trae a pleno para acordar isto, vale? Entonces, eu agradezco que hayamos acertado entre aquí, entre todos, e que vexo que hai boa disposición para que sacase este tema, porque nos incumbe a todos, e como ben dixo, non sei quen que explicou, que desde o ano 12 levamos sin resolver este asunto, e son moitos anos sin resolver. Entonces, deixamos o sin... Sí. Sin resolver este asunto? No, sin resolver, non, sin aclarar, claro. Isto, a ver... Este punto do que estamos a debatir? No. Antes. No, bueno, pero, a ver, eu creo que nos entendemos todos e está, para non de falar aquí, xa falou algunha persona, falou e dou nombres e todo. Ao mellor ningún dos que está aquí ten responsabilidade nese asunto, e ven de outra etapa. Entón, o que hai é que traelo ao pleno, porque é un tema de moito calado que é competencia plenaria e convén abrir o expediente, incoalo desde aquí desde o pleno. Creo que vou ese estar. Ese é o que facemos o sur. Iniciar a incoación para aclarar este asunto. Vale? Entonces, por lo que escoitei aquí no debate, vai por unanimidade. De acordo? Vai por unanimidade, señor secretario, como está o dictamen. Moitas gracias a todos. Pasamos ao punto número 4, que é proposición da alcaldía relativa ao regulamento de control interno da entidade local. Tamén na comisión correspondiente e por maioría absoluta votos a favor do 11 Grupo Municipal do Partido Popular e Sanxenxo Agrupación Liberal e abstención do resto dos grupos e concello non escrito, se determinou o seguinte: aprueba inicialmente o regulamento de control interno da entidade local que consta de 40 artigos e segundo abrir un prazo de 30 días hábiles a contar desde o anuncio de aprobación para a presentación de alegacións ou suxestións. No caso que non se presentase ninguna, entenderase definitivamente aprobado o regulamento ante entón provisorio. Moitas gracias, señor concelleiro de Facenda, señor Guisasola. Buenas noches. Tenemos este reglamento interno, es un reglamento técnico, es un reglamento que
deriva del Real Decreto 424 del 2017, con control interno de las entidades del sector público local, y como dije antes, un reglamento técnico, es una serie de técnicas de control interno, financiero, una serie de reglas para tener una serie de auditorías y una eficacia en el propio desarrollo del reglamento, ¿no? Destacar que no es preceptivo de la norma, pero sí que es conveniente, por lo que nos ha dado, y bueno, no voy a enumerar los capítulos, como dijeron antes, consta de 40 artículos, y sí destacar que hay alguna errata, para que no lo tengamos por volver a traer. En el artículo 36 al final pone que el plazo, en la página 34 pone que el plazo deja sin delimitar el plazo. Cuando deja sin delimitar el plazo en algún punto de ellos, nos referiremos siempre a 30 días naturales. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Vicesola. Señora Rodríguez. Nada, como ben di o Concelleiro de Economía, efectivamente, esta é unha posibilidad que abre o Real Decreto 424/2017 para mellorar o control financiero que se fai desde as entidades locais, introduce numerosas auditorías. Faime gracia que as auditorías cantas pedíamos o antigo grupo de gobierno todo eran innecesarias, todo era tal, e agora todos son auditorías tamén polo grupo actual. É moi curioso eso, pero bueno. En calquer caso, é normal que sea tendencia, porque efectivamente cada vez as leyes o que pretenden é instaurar maior control sobre a actuación das entidades locais como de calquera outra administración. Por lo tanto, isto é unha posibilidade que abre o Real Decreto. Por parte deste Concello se opta por facela e entendemos que é correcto, que en ningún caso dotar de máis instrumentos de control é unha cousa mala. O que lamentamos tamén é que, claro, se traigan este tipo de regulamentos a este pleno, en vez de traer outro tipo de regulamentos que tamén na etapa anterior, cando o PP era oposición, reclamaba moi fervientemente, como era o regulamento de ordenanza de terrazas, pero bueno, xa quedou claro un día que xa dixo o alcalde, Telmo Martín, que eso intentaba impedirlo cando estaba na oposición, pero sendo o goberno que non lle interesaba traer. Efectivamente, non o pensa traer porque xa estamos ás portas das próximas eleccións e ese tipo de regulamento non ven. Así que eso, pois sí que o lamentamos. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señora Gis. Reglamento este, como xa dixeron, xa mencionou que o señor interventor nas comisións, é un reglamento, como mencionou o señor Vicesola, bastante técnico. Se eres abogado, tes así, pues recorrer bastante máis que moitos que estamos aquí, pero é bastante longo, bastante extenso, e basicamente, como xa mencionaron tamén, é para controlar basicamente como se la pasta, ¿no? Como se maneja el dinero, la economía del ayuntamiento, y el que va, el principal, la persona que más controla, que suele todas las direcciones, aparte del alcalde, está aquí, que es el señor interventor, que es el que tiene que fiscalizar todo. Entonces aquí hay mucho tipo de auditorías internas, etcétera, hay 50.000 tipos de auditorías, que también, como ya he mencionado, es una manera de autorregularse, pero también es verdad que las auditorías era uno de los puntos que yo exigí en el famoso pacto de hace unos años, que una de las razones por las que dejé el gobierno fue esa, precisamente porque no se llevó a cabo, y mencionó la señora Rodríguez hace un momento que ella estaba a favor de la auditoría. Yo recuerdo que cuando me fui yo pedí esa auditoría y nunca más se hizo. No sé si ella estaba a favor, pero sé que la gente del gobierno al principio dijo que sí y en su momento prefirieron no hacerla. Y creo que no mucho más. Como también mencionaron ahí, no es preceptiva, no es obligatoria, pero como recomendó el señor interventor, es un reglamento que es recomendable tenerlo y básicamente yo lo voy a votar a favor. Y creo que no tengo más que decir. Bueno, también decir que si se aprueba, por lo que yo entendí en la comisión, con el tiempo es flexible, por lo tanto se puede llevar a modificar. O sea, se podría llegar a modificar si algo está mal, si tiene que mejorar, etcétera, etcétera. Gracias. Muchas gracias, señora Gis. Señora González Zaba. Vamos a ver, yo creo que la legalidad estaba ya garantizada con el control del señor interventor, pero a mayores con este reglamento se dota de más instrumentos de control. Entonces, yo creo que eso beneficia al ayuntamiento, a la entidad local, y mi voto va a ser favorable. Gracias. Muchas gracias, señor González Zaba. Señor Otero. A cuestión da
vai constar aquí, é un precepto que agora é obligatorio a partir da aprobación do Real Decreto que se fixo mención do 424/2017, do 28 de abril, por tanto, é unha figura que aparece incluso que é extensible a todas as entidades, o sea, a todos os entes públicos, incluídas sociedades mercantis municipais, no ámbito do territorio do Estado español. Eso é o que ten que ver, digamos, coa cuestión formal e que, desde a nosa interpretación, pues isto, digamos, que máis que nada, digamos, é unha especie de protocolo, digamos, a efectos de funcionamento habitual, no que ten que ver co control financiero e orzamentario, pero eso non quita de que con anterioridade e pois tamén se este suxeito a unha serie de obrigas trimestrais que se envían con regularidade ao Ministerio de Facenda, onde todas elas, digamos, se non teñen unha categoría de auditoría en sí mesma, no ámbito económico, pois, desde logo, aproximase bastante, non? Que hai que remitir informes, ademais, por vía electrónica ao Ministerio de Facenda, que, co cual, cando se falaba de solicitudes de auditoría, por suposto, cada un pode considerar a necesidade de uns aspectos ou outros, no que ten que ver co aspecto económico, nas conclusións que procedentes naquele instante, pois indicaban que xa, que se viña incluso nunha obligatoriedade que procedía incluso desde o ano 2012 ou 2013, pois xa en si mesmo se executa un control financiero do cual non ignora o Ministerio de Facenda en este caso. Pero igual que dixemos na comisión informativa, e aínda que ás veces no ámbito da transparencia, pois, e refirmo concretamente ao apartado económico, pois hai unha cuestión anual, por exemplo, como a Conta Xeral, que a pesar de estar en exposición pública, temos a certeza de que a maioría, por decir case a totalidade dos veciños e veciñas deste concello, pois, non consultan. Entendo que teñen cousas bastante mellores que facer que consultalas. Me digo, desde o punto de vista no que era o formato papel, que era, digamos, sigue sendo a día de hoxe a fórmula, digamos, pola cual se registra toda esa documentación que está ao público durante un período, creo que de 30 días, ¿no? Bueno, sea como sexa, a donde quero ir. Neste apartado e estas conclusións que creo que van máis alá da cuestión interna, de manexo interno, porque creo que a execución presupuestaria ou a situación financiera do Concello pois é unha materia que interesa a todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, dentro deses apartados, e como fixen referente na comisión informativa, creo que é importante que estas conclusións deste seguimento pois sexa tamén de coñecemento público a través da páxina do Concello, tendo en conta que non é unha documentación excesivamente densa e porque é, digamos, continuada, non é o mismo que o que mencionaba anteriormente, que é a Conta Xeral, que equivale a unha anualidade completa, non? Por lo tanto, tendo en conta que son informes que poden ser moito máis concretos e, como digo, pois, por parte do noso grupo solicitamos que esas conclusións sexan feitas públicas a través da página do Concello, como así manda a Lei de Transparencia tanto no ámbito estatal como no ámbito galego, non? Nada. Bueno, non hai ninguna intervención máis, que se vamos a votación, que... a ver, señor Tesola. Normalmente, en referencia a lo que dijo a Rodríguez, que si es bien cierto que aquí, claro, se refiere a auditorías, pero estas auditorías serán realizadas por el personal propio del Concello, por lo tanto sin coste ninguno. Me gustaría saber si sus auditorías, que tuvieron bastante coste para las arcas de este Concello, se pusieron en funcionamiento alguna de ellas. Sé que no. Y por supuesto que se cumplen con todas las obligaciones trimestrales anuales de información al ministerio correspondiente, en este caso de la Economía y Hacienda, y que se siga cumpliendo con todo ello, que si es preceptivo pues al reconocimiento público se podrá sin ningún problema. Muchas gracias. Señor Rodríguez. No, para decirle al concejal Marcos Isasola de personal que, a diferencia de él, yo efectivamente en su día, cuando como concejala de personal solicité una serie de auditorías, lo dije públicamente, informé a los trabajadores y informé de su coste. Sin embargo, él, cuando como concejal de personal solicitó determinadas auditorías de determinados servicios, ni se tuvo conocimiento público de lo que se hizo, ni a día de hoy se sabe cuánto costó, a pesar de que por parte de algún concejal de esta corporación se solicitó el coste de dicha
auditoría ni siquiera se comunicó el resultado a absolutamente nadie, con lo cual creo que tiene poco que decir en cuanto a auditorías. ¿Alguna intervención máis? Bien, pues entonces vamos a proceder á votación. Vai por unanimidade o punto, non? Sí, sí. Va por unanimidade, señor secretario. Muy bien, muchas gracias. Muchas gracias. Vamos ao punto número 5. Proposición da Alcaldía para a corrección de erros aritméticos e materiais nas bases de execución do orzamento de 2019. Con los votos a favor de los grupos municipales del PP, Sansense Agrupación Liberal y de la consellera señora González Zaba y la abstención de los demás concellos no adscritos y grupos políticos, se acordou por maioría proponer ao Pleno modificar a base de execución do orzamento 2019 no senso citado na proposta da Alcaldía que se refería a determinados erros detectados, concretamente o que os límites económicos para o contrato menor estaban errados, nas bases figuraban 20.000 para os contratos menores de servicios e 5.000 para os dobres, como son 15 y 40.000 y después una referencia legislativa. Esto... Corrección de errores. Votamos por unanimidade. A ver, momento. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado con 14 votos a favor e 13 ou 3 abstencións. Punto número 6. Dictamen da Comisión de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio relativo ao decreto da Alcaldía do 18 de xaneiro de 2019 sobre proxectos plurianuais. La comisión correspondente, con votos a favor do Grupo Municipal del PP e Sansense Agrupación Liberal e abstención do resto de grupos e conselleiros non adscritos, se acordou por maioría por poner ao Pleno a aprobar o seguinte acordo: aprobar o escenario plurianual do seguinte proxecto que se executará por fase Centro Social Cultural. Segundo, confirmar a aprobación do mencionado proxecto de urbanización. E terceiro, dar conta dos seguintes proxectos plurianuais que xa foron licitados segundo o plan plurianual aprobado no seu día, do que se deu conta por o Pleno, resultando o seguinte, como encaje con o que corresponde, que se fija en... Sí, señor Isasola. Bueno, antes de nada decir que este concejal no encargó ninguna auditoría de personal, nunca, y sí de servicios, porque estamos obligados a hacer auditoría de todos los servicios de este concello, no lugar para la audiencia. Y en este punto nada, hay una serie de obras que se adjudicaron ya en el año 18, pero estaban financiadas para el año 18 y el año 19, y como no se gastó absolutamente nada en el año 18 porque no se ejecutó, se pasa para el año 19 y queda siendo un proyecto anual, nada más. Se traslada al año 19 todo el costo. Sí. ¿Algo que decir? Sí, claro. Señor Ortega. Nada, hoxe vou resumir todos os puntos. Este punto é, temos que vir aquí porque como 2018 prometimos mucho pero non fixemos nada, pues temos que vir aquí porque todos os cartos que supuestamente íbamos a gastar do 2018, pues ahora hai que pasar ao 2019. Básicamente eso. Perdón? Nada. Ah, pues si quería decir algo interesante. Non, simplemente eso, o que se trae aquí hoxe é porque efectivamente no seu día pois, se trouxo o pleno unha distribución das cantidades que se pretendía por parte do actual grupo de goberno gastar tanto nas obras do Centro Sociocultural de Villalonga como o Centro de Piragüismo en Portonovo. Como no 2018 non se gastou os cartos que se pensaba gastar, pois o que se trae hoxe aquí é destinar eses cartos do 2019, que, bueno, das contas do 2018 non quedaron, serán uns cartos novos, para poder utilizar eses cartos, esperemos que se poidan utilizar no 2019 nesas obras. Iso en canto ao Centro Sociocultural en Villalonga. Siga. Non pasa nada, espero. No, pero non fago ruido, No, pero quero que me escoite. que lle preste atención. Pero que quero que me escoite. Bueno. É o Centro de Piragüismo en Portonovo. Sin embargo, coa organización de Rebel, pois aquí hai unha singularidade. Así como o Centro Social Cultural de Villalonga, o Centro de Piragüismo que se facía era dividir os gastos en anos e agora eliminar o 2018 porque non se chegou a gastar os cartos que se tiña pensado gastar, coa urbanización de Rebel tamén se facía eso mismo. Incluso se fixo eso mismo nun pleno que se celebrou como extraordinario con mediados do mes de julio. Se fixo ese pleno
e se trouxe aquí ese reparto en anos de gastos para a urbanización do Rebel, porque se nos dixo que ademais ese foi un pleno que se hizo sin ningún tipo de comisión informativa ni nada previa, porque era moi urxente facelo, porque había que introducir no pleno que había unha semana despois, que era ordinario, a firma do convenio do Rebel. E ali se nos explicou que era moi necesario facer ese pleno con ese reparto dos cartos, porque era necesario ter eso feito para poder firmar o convenio, porque era necesario ter os cartos da urbanización adicados, bueno, a semana siguiente se fixo pleno ordinario, no que se votou a favor da firma do convenio. Sin embargo, ahora se volve a decir aquí tamén para justificar isto, que como se ve a excepcionalidade do tema do Rebel, ven porque é necesaria para asinar o convenio coa Xunta de Galicia para a construción dun centro de ensino en Villalonga. Que antes era necesario, para poder firmalo, ter os gastos da urbanización contemplados. E agora se di que se fai esta modificación na que non se contempla eses cartos, porque o que se di agora é que esa obra se vai facer por fases. Entón, que xa non é necesario facelo como se fixera naquele momento, sino que agora que se vai facer por fases. Antes, no presupuesto de 2018, tampouco se poñían os cartos, porque se dicía que en caso de que finalmente se fixera, que tiñamos que ir a endeudamiento. Endeudamiento que finalmente, para esta actuación, non se foi, porque non se gastaron os cartos, porque non se pudo empezar a obra como se prometeu en tantas ocasións. E agora, o que se trae aquí é, pois eso, que agora ni siquiera se vai facer ese reparto de cartos por fases, por anualidades, como se tiña pensado coa totalidade do gasto da obra total, porque agora se vai facer por fases. E tampouco se di de onde se van a sacar os cartos no 2019, porque o certo é que no presupuesto non se contempla ninguna partida para esta urbanización do Rebel, e polo tanto aquí se deixa entrever que pode que se paga co remanente de tesorería líquido de liquidación do 2018, con o cal tenemos que esperar ese remanente para ver se finalmente se pode dedicar algún carto á urbanización de Rebel. Non sabemos cantos cartos e non sabemos se será suficiente para cumplir con esa condición tan perentoria que no mes de xullo existía de ter isto todo aprobado para poder firmar o convenio. Así que, simplemente, esperemos que todo isto non ralentice máis os trámites que xa levan 14 anos de andadura para poder lograr ter o colexio de Villalonga. Simplemente chamar a atención sobre ese punto, que antes se prometeron cartos, non se fixeron, e agora ni nos hai, ni se sabe cando sacar. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Si non me vou a enrollar, porque así da justo, que a pesar dos demais falan antes, non sei que resumes. Podeme chamar o precio así un poquinho como fe de rata, non? Pero bueno, tamén estou de acordo que cando hai errores, o que sabe corregirlos, mellor corregirlos que deixarlos de pasar. As cousas hai que cambiaras e corregidas, pois vai estamos aquí. É verdad que este ano veñen as eleccións, entonces eu xa, conocendo aquí ao señor alcalde, este ano vai haber festa. Hai que tal, este ano, vamos, o que non se gastou 20 anos, falta de todo en 5 meses. Pero bueno, tamén decir que a cultural de Villasonalización, que a cultural de Villalonga, o grupo de piragüismo de Porto Novo, xa sabe todo o mundo, pero o grupo de piragüismo levan aí, xa podía ter con de vez en cuando, cando fixo unha época, pois aí deben de levar esperando desde que xa había campeón de España da guerra, imagínate o que levan ganado, e siguen os pobres chavales aí siguen ganando en as condicións que están, non? O cultural, desde o problema que hubo, o cultural, cambiar de sitio, bueno, etcétera, e o real presupuesto, unha demanda que leva moitos anos, pero a teoría do vello está como está. O importante ao final é que se faga. Entonces, se se fai un ano, en 2, ou en 5, ou en fases, ou como lle queran chamar, a mí o importante é que se faga. Entonces, se é verdade o que dixeron aí, que se cambiaba, que eran 100.000 a 900.000 euros, algo así, teño entendido, o cooperativismo, que se cambiaron para haceros todo un ano, e o que tengo aí Vanessa do remanente deste, o que dixo o interventor, que si como temos remanente de tesorería positivo do 2018, que dai se pode sacar por resto. Por a miña conta, eu que quero que esas obras se fagan xa, porque xa a xente leva anos, o que faltaba que tuvemos que esperar por 5 anos hasta que nos ocurrió. Muy bien. Moitas gracias. Señora González Zaba. Bueno, esto pertenece, no lo ha dicho el señor secretario, pero se metió por urgencia en la Comisión de Cuentas. Entonces, fue una Comisión de Cuentas un poco sui generis, porque el señor Gonzalo Pita y el señor Suso Sueiro se tenían que ir a Fitur,
desaparecieron en un momento dado, y usted tenía que verse con la prensa para anunciar su candidatura. Por lo cual, este tema se explicó poquísimo, la verdad. Entonces, yo estoy de acuerdo en que se haga el centro sociocultural de Villalonga. El centro de piragüismo ya tenía que estar hecho hace años. No me gusta la ubicación porque está encima de una primaria de Baltar, pero vamos. Y entonces ya, cuando llegamos a la urbanización del Rebel, la compañera Vanessa lo ha explicado perfectamente, ya pasa de plurianual por fases. Entonces, no sé si lo que se pretende es hacer la fase de la urbanización del colegio, ese prometido colegio que no llega durante 14 o 16 años, y la verdad es que no entiendo eso de... porque es que tampoco se explicó. Perdónenme, pero es que tampoco se explicó. Y otra cosa que le quiero preguntar es, ¿se ha firmado el convenio del colegio? No, todavía no. Ya cuando termine ya le contesto, usted termine. Vale, pues nada más. Muchas no gracias. tengo nada más que preguntas. Desde luego voy a votar a favor. Muchas gracias. Ya lo sé, ya por eso, ya lo sé, no se preocupe. A los vecinos. Después yo lo voy a convencer de que está todo bien. Señor Otero. Sí, bueno, referido ao plan de investimentos, pues, desde Dobrán hasta agora, se temos en conta modificación orzamentaria mes de xullo relativo a investimentos, aprobación do orzamento 2019 a finales do ano pasado, e esta xa é, digamos, outra replanteo en términos de financiación e donde sobre todo é destacable o que xa se fixo referencia aquí, non? Onde se fixa un horizonte plurianual con respecto á organización do Rebel. Nos xa aventuramos de que era unha cuestión moi optimista no que ten que ver con o manexo orzamentario de disposición de 1,8 millóns de euros dentro do orzamento do que aprobaron para unha anualidade única, non? Por lo tanto, a día de hoxe xustificar, porque isto agora vai a venderse como que esta é unha cuestión acompasada coa construción do colexio e demais, e sin valorar en ningún momento que obviamente estamos ante un feito de realismo presupuestario. É dicir, obviamente non que se convirta nun proxecto plurianual desde o punto de vista de execución e da presupuestación a nos non nos sorprende un máis mínimo. En todo caso, bueno, sí, fixa unha data aquí relativa a execución da urbanización no horizonte 2021, que estamos convencidos de que non vai ser o último plazo, porque tamén estamos plenamente convencidos de que a execución do colexio, pues, obviamente, será, cando será dentro dos límites. Quero recordar que xa estaba orzamentando a partida para o ano pasado relativo ao orzamento da Xunta, relativo ao colexio, e non constaba ningún tipo de impedimento, e despois daquela presupuestación do ano 2018 no orzamento da Xunta, despois produciuse un acto posterior, que é unha especie de desorden administrativo, polo cual se firman uns convenios posteriormente á orzamentación. Obviamente, despois non se executa ni un solo euro do que estaba establecido no orzamento da Xunta do ano 2018. Por tanto, isto produce un arrastre no que ten que ver co cumprimento orzamentario, e no caso do Concello de San Senxo, a parte que lle toca relativa á urbanización, pois 3/4. O que iba a ser unha anualidade, porque se convertir nun horizonte de 2021 que sobrepasa ampliamente o que é a legislatura ou o mandato este no que estamos, e a partir de aí, pois, repito, o máis probable é que tamén isto este suxeito a algún tipo de modificación posterior, como xa é costume, e, repito, tamén, non solamente por parte do Concello, sino, sobre todo, por parte da Xunta de Galicia, e senón, ao tempo. Bueno, listo, entonces vamos a facer unha cousa. Eu creo que non hai nada máis, eu creo que se fixeron unha serie de preguntas e tal, se lles parece, porque vexo, aunque non se pronunciaron todos, entendo que todos van a votar a favor, o sea que este punto vai por unanimidade, entendo eu. Sí, xa verá que vai votar usted a favor, non se preocupe. Cando explique agora, vai usted votar a favor, estou convencidísimo. O que pasa que
os seus deseos non se van convertir en realidade. Agora lle vou explicar. Ese é o que eu dice usted. Vaise facer, non se fai, ou faise tal, ese é o seu deseo que non se fixera, pero vai estar moi bien. Voulles explicar. Este punto que significa? De que no ano 2018, como ben explicou o compañero señor Guisasola, licitaronse unhas obras, dúas moi importantes, que é o Centro Sociocultural de Vilalunga por máis de 1,5 millón de euros, 1,5 millón de euros nun centro sociocultural e case 300.000 euros nun centro de club de piragüismo de Portonovo. E tiñanse que haber comenzado as obras antes de final de ano, entón non habría que telos aquí a pleno, pero como resulta que as empresas licitadoras fan recurso, hai que resolver, hai plazo na lei, non se pudo empezar antes do 31 de decembro. E, por lo tanto, se traen aquí para dicir que eses gastos, eses casi 2 millóns de euros, se van a gastar íntegramente no ano 19. Perfectamente presupuestado, de acordo? Non creo que usted ten en conta de facer o Centro Sociocultural de Villalonga a máis o Centro de Piragüismo. Punto número 1. Punto número 3. A urbanización explicouse perfectamente, señora González Zaba. Cando houve que aprobar en pleno rápido era para firmar o convenio para entregar os terrenos á Xunta de Galicia para facer o colexio. Non hai que firmar outro convenio para facer o colexio, porque o colexio fai a Xunta de Galicia. Nós xa puxemos os terrenos a disposición. Por que traemos aquí ese proxecto tan importante? Porque nós non estamos de acordo, e o menos, en que se faga unha urbanización e cando este facer o colexio se rompan todas as aceras, se rompan a fora, se rompa todo. Por lo tanto, estuvemos estudiando como facelo por fases. Primeira fase, baixar a liña de media tensión que pasa polo medio da parcela. E con baixar a liña xa poden empezar a construir o colexio. E despois, cando se este rematando o colexio, se fan as aceras e se abre a calle definitivamente. De acordo? E, por tanto, é mellor. É un acerto facelo por fases. E tocará a próxima corporación de facer, pois, o mellor, esa segunda ou terceira fase. Non me diga usted que está en contra deso. Ou quere que licitemos a obra toda que se pode facer perfectamente, porque hai que ter en conta outra cousa. No presupuesto do ano 2018 levamos 1,5 millón de euros de préstamos. Pideuse algún? No. Boa gestión? Ningún. Ningún. Non se pideu nada, non se pide un euro. Estáse facendo todo con fondos propios. E non viron ustedes nada. Porque faltan para as eleccións. 100 días, non 70, non sei quantos días falta para as eleccións. Falta febreiro, marzo e abril. Prácticamente 3 meses, 100 días. Vamos a poñer para as eleccións. Pois prepárese usted que non sabe o que ven encima. Un chorreo de obras que non están frías, non vou dicir agora, porque é un tema que temos os 11 compañeros que formamos un grupo de goberno. Por lo tanto, sin ir a ningún tipo de financiación externa. Non veo usted nada. E non lle quero nin contar, se seguimos aquí, porque eso xa depende do pueblo de Sanxenxo, dos veciños e de Sanxenxo, do que vai a ser despois do 26 de maio. Non se pode nin imaginar. Esta maquinaria solamente a poden parar os veciños de Sanxenxo, non ustedes. De acordo? Por lo tanto, este punto que traemos aquí parece mentira a ustedes que non o entendan ben. A ver quen vai en contra desto. Voten ahora se queran ustedes en contra de facer un centro de piragüismo en Portonovo, e non lle vou contar nada máis, usted a historia, porque se queren conten máis cousas. Eu tampouco estou de acordo en que se faga o mellor ali na Duna. Por eso facemos un centro que non é o mellor centro do mundo a nivel estético, pero si é o mellor centro do mundo que cumple co que piden os chavales que están facendo piragüismo. E vámonos facer. E por que facemos así? Porque é unha obra provisional, e temos un permiso provisional. E cando se saque esa obra de que se faga no outro lado, que terá que ser, se Dios quere, na actuación que hai que facer no Porto de Portonovo, aproveitaremos esa nave para apuntarla en outro sitio. Que temos bastante necesidade en moitas parroquias, e nos tiran cos cartos. Estarán ustedes de acordo comigo? Sí ou non? Se non o facemos, estamos aquí, pois, como dice o señor Gis, por 20 anos máis. Eu creo que é unha cousa boa. O Centro Sociocultural de Vilalonga estáse facendo nunha estrutura que se fixo o Concello no seu momento. Está ali morta de risa. E vai se rematar e vai quedar moi ben. Vanse centralizar ali a oficinas, a máis tamén o que é agora o que está o Club o Sociocultural de Villalonga, que están arriba no rival, como ustedes saben. Na acordo, van a vir para ali e vanse facer modificacións que faga falta para adaptar a xente ali e todo eso. É unha cousa malesa. E facer obra que poñemos a facer as aceras horas da lida tal, e depois rompemos as todas cos camións facendo o colexio. O que pasa que ustedes non creen nin unha cousa nin outra. De acordo? E o colexio vai a estar inaugurado no curso 2021. Vale? Sin ningún problema. Home, sin ningún problema. Se é unha cousa de fuerza mañana, de repente ven aquí non sei que, oye, por que lle vamos a facer? Pero van aí a liña. Esperemos que este licitado. Hai un problema. Tuveron outro día mirando ainda as calicatas, porque hai problemas coas cousas, e non ten partes técnicas, non nos vamos a meter. Pero se a obra vais a empezar, pois empezarase no verán, ou en setiembre, que máis dá. O importante é que este lista para o curso 2021, que é o que temos o compromiso coas AMPAs de Villalonga. É así ou non, señora Paz? Pois xa está. E non é máis volta que darlle. Home, que ya estamos aquí dando mareanda perdiz. Por lo tanto, este punto ya está, señora González Zaba, se acabó, ya intervení yo y se acabó. Porque quedó muy claro todo, y lo entendieron la gente que lo está viendo. Coño, que ya está bien. Que no hay turno ninguno. No, señor, no hay turno. Hablo yo...
Es así, y se acabó y se cierra, no tiene que haber turno ninguno. Yo doy el turno si quiero, no hay por qué dar turno ninguno. Y si quieren una aclaración puntual, sí, porque ya está bien. Porque están mareando a perdiz. Bueno, faga os tío que queira, os tío que tiña que facer, e pedirlle ao señor Otero que moe a candidata do bloque a ver se deixa intervir nos plenos, non solamente vir a sacar aquí. Ocúpate polo teu partido. Bueno, Ocúpate polo teu partido e polos teus socios. A ver, entonces, para que quede claro, neste punto, deixemos as cousas tal, van tres cousas, e miraron o expediente, o Club de Piragüismo, xa expliquei por que ten que ser, o Centro Sociocultural, xa expliquei por que ten que ser, e creemos que a organización do Rebel debe se facer por fases, é un acierto moi complicado, teño que agradecer aos servicios técnicos e jurídicos desta casa por poder facelo así, porque eu non estou de acordo que se fagan as aceras porque se rompan, e voles a facer, e creo que os que me están escoitando o sentido común están todos de acordo comigo. Entón, hai que baixar a línea rapidamente porque non se pode empezar a construir o colexio coa línea encima, por larguras e por grandes historias. E así que hai que sacarlo rápido. E creo que son aproximadamente uns 400.000 euros. d'1.700.000, 1.600.000 que ten o proxecto que fixo o arquitecto municipal no seu momento. Hombre, entón, que se non tiña que ter debate a este punto. Parece mentira a ustedes. Non tiña que ter nin debate. Por eso, non se gastaron os cartos no 18, gastan sobra todos no 19, cal é o problema? Ningún. A ver, quen quere intervir? Pero un momento, por favor. A ver, pero un momento. Non, xa que digo, que me dá igual. Xa estou cansado tal, que me dá igual. Vale? Porque estuvo falando, e ao final non me pregunta nada. Que me pregunta a señora González Zaba, quedou contenta, convencida co que lle comentei. Pues le doy la palabra a usted. Explique. A ver, explique. Usted ha dicho en su intervención que no es necesario firmar. ¿No es? No. Que no es necesario. Bueno, pues aquí, en este párrafo, debajo de estas dos... Sí que pone eso. Bueno, pues tendrá una errata será tal, pero le digo a usted que para el punto. A ver, señora, perdón, señor González Zaba, pero espere, que perdone que le diga, vamos a ver, hombre, a ver que ya tal. El convenio fue necesario firmarlo para pasarle los terrenos en base a algo a la Consellería de Educación. ¿Estamos de acuerdo? Ahora la Consellería tiene los terrenos en propiedad y va a ejecutar el colegio, no va a firmar nada con nosotros, no tendremos nada que ver. Cuando nos entregue el colegio ya, en el colegio lo llevan ellos, pero sabe que el mantenimiento puede ser del ayuntamiento. Pero no hay que firmar ningún convenio para construirlo. No ponemos nosotros el 20% o el 30% ni nada como la calle Progreso. No existe eso en este caso. ¿Me explico? Lo licita la Xunta y punto. Lo tienen en el presupuesto. Se van a hacer 4 colegios en Galicia este año. 2 en la provincia de Pontevedra, quiero recordar, y 2 en la provincia de La Coruña. Vale, y ya está. Y lo importante es que le hagamos todo rápido, hombre. No, ya está. No tiene más vuelta de hojas que no van. A ver, pregunte, venga. Pregunte, sí. No, porque eso que le dije que no hace falta convenio, pero pregunte más cosas. No, era porque solamente era una petición, que lea este párrafo, donde dice que es necesario la firma del convenio con la Xunta de Galicia para la construcción de un centro de enseñanza en Villarón. Ya, pero eso se refiere seguramente a cuando fue el tema de entregar los terrenos. No pasa nada y será una... Una transcripción. Claro, una transcripción de lo anterior, no tiene por de verdad, y es un error, se corrige y no pasa nada, eso es una tabla que tampoco tiene. Lo importante es lo del dinero del 18 que no se gastó, que se gaste en el 19, ya está. En el caso del colegio no es así, que es otra cosa, pero nosotros no. A ver, señora Rodríguez, venga, un momento, venga. Non, usted falaba que os desexos da oposición ou algo así, creo que... No, perdone, ya empezamos con tal con temas. Ve hostia al límite que quiere, eso lo dijo el señor Otero, ¿vale? Pues falaba usted dos desexos. No, del señor Otero, entonces non empezo no debatar porque cerro o debate. Usted vai a un tema clave para este punto. Non sería a primeira vez que me quita a palabra tampoco. Bueno, xa eu sei que lle gusta salir nos medios. Bueno, simplemente decir que frente aos desexos de quen sexan están as realidades, e as realidades é que no 2018 non se gastou nada, e por eso non se endeudeu nada tampouco. E vostede enche a boca dicindo con cartos do Concello fíxose non sei que non sei canta, a maioría das obras heredadas do goberno anterior, porque creo que a única que foi iniciativa súa que se está facendo é a maravillosa obra do Parque da Panadeira, a única. O resto son todas heredadas da etapa anterior, bueno, na calquera causa. Vostede dice que no ano pasado que se fixeron moitas obras e que non se utilizaron cartos Van a ver... No, es que a mí no me hace ninguna gracia estar aquí hablando de estas cosas, y sé que hay mucha gente que me hace gracia, pero a mí no me hace ninguna. Entonces, simplemente decir o que estaba dicindo, que non se gastaron, di vostede que non se gastaron cartos, que non se pideu endeudamento do ano pasado para poder facer as obras que se fixeron, pero que si se utilizou foron os cartos que estaban adicados a pagar deudas que ten este Concello, principalmente pola súa xestión, como o tema do Rocafort. Eso sí que lle está costando cartos ao Concello de Sanxenxo. Concretamente, se vostede lee a sentencia que dictou últimamente, di textualmente que eses non pagar ou non ir pagando
e as obligacións que temos coa familia Rocafort está lle costando en términos de intereses aos veciños do Ayuntamiento de Sanxenxo 241 euros o día. Mentira, pero Así que, como que mentira? Está na sentencia. Vostede lea a sentencia, despois habrá focal. Non diga que non lle salen gratis os veciños de Sanxenxo, porque está lle costando nada máis e nada menos, tan solo nesa pequena cuestión, 241 euros o día. Eso que lle costa aos veciños de Sanxenxo en canto aos cartos de Rocafort a campaña electoral de Termo Sanxenxo. Así que non diga que gratuitamente sin É enterrar. igual, María, dice hasta que minte, pero como tal está ben, claro. Está mentindo, está mentindo usted, pero non vou entrar no... Está usted mentindo, porque fixo este, pero non vou entrar en tal. Non se preocupe que xa lle darei o texto suliñado da sentencia, porque son moitas páxinas, o millón non as leo, pero si nas li. Entón xa lle darei suliñado donde pon eso para que o teña claro. Vale, pois que me dá igual. O que fixo este Concello foi, seguramente, unha cousa moi importante, que é que o día doxe, esa familia que usted defende tamén ainda non percibe un céntimo. E canto máis tarde o perciba, millor. De acordo? E xa falaremos deso. E o que estamos é luchando para pagarlle o menos posible. E se lle pagamos algo, que algo habrá que pagarlle, vai ter consecuencias depois dentro de varios anos. Pero xa o acordaremos temas, e non se preocupe, vale? Pero non alegremente como estaba facendo usted. Señora Gis. Nada que... Faltan en presupuesto os juegos e a orquesta. Gracias. Tamén ten razón. Tamén ten razón. Señor Otero. Bueno, aquí o punto que se trae aquí a colación, pois xa veo este punto, xa veo antes, o sea, isto ve como moción do orzamento, xa veo unha corrección orzamentaria no mes de xullo, e volvemos coas mesmas historias, e que iba a decir, o que está en contra ou está a favor. Aquí estamos a favor ou en contra, depende, e iso non vai decir vostede o que vamos a votar a favor ou en contra, porque isto é unha cuestión, unha medida exclusivamente de interpretación orzamentaria, que o único que se demostra é que a corrixen cada 6 meses. E cada 6 meses van a corrixir. Para convertila no que antes era nunha anualidade, porque claro, cando vostede pon un orzamento aprobado por vostedes unha anualidade sola por rever, sería previsto a executar nun único ano, por tanto, iban a romper as beiras rúas seguro. Non, pero resulta que por a marcha pensa, claro, pero según se executa o colegio, se o facemos todo nun golpe, romperían as beiras rúas. Por tanto, un argumento peregrino, vale? Un argumento sin sentido. E simplemente isto ten que ver con unha cuestión exclusivamente orzamentaria do que a previsión do 1,8 en términos de ingreso depois non cadraba coa disposición final de gasto. Por tanto, ahora que se vai prorrotear o gasto en 4 anualidades, que é o que se trae hoxe. Vale? Esa é a realidade do que temos entre mans. E respecto a outras cuestións que vostede lle aplica a cuestión provisional, antes xa foron definitivos. Vostede en outra etapa, con respecto ao centro de piragüismo, xa tuvo unha maqueta ali durante 6 meses na cofradía, e aquilo era real, e non era provisional, era real, maqueta que visitou moita xente, e todo era fantástico, e aparecía, pero que non era provisional, que era o definitivo. Ahora nos vemos do definitivo a provisionalidade, e vostede tamén di con isto que é un campeón. E así podríamos seguir falando de proxectos, porque vostede cando fala en esa fórmula que utiliza algún alcalde por aí tamén así que ten esas mismas mañas, se refiérome ao alcalde de Vigo, por exemplo, non? Con esas fórmulas de que a luz de Nadal mellores que as de Nova York e dixo hoxe, e o entroido que se prepare en Río de Janeiro. E vostede con esa mesma lógica, vostede ten o mesmo tipo de asesor, se ve ou mira vostede nese mesmo espello, e xa lle digo que a min personalmente e a meu grupo non nos vai impresionar ni un pouco. Desde o punto de vista de avasallar e decir, prepárese usted que antes ainda vai haber esas técnicas maximalistas e así de botado para diante, xa vivimos en outras épocas, e vostede marchou daqui unha vez aprobando 45 proxectos e despois non se executaron por falta de posibilidade de execución, e quedaron todas nun caixón. Podíalle falar das sendas litorales previstas no término municipal das vidas. O sea, si quere, teño no local do Benegat, temos proxectos que están ali xa amarillos, porque pasaron moitos anos por riba, e que todos son produto das súas propostas. Pero aí se quedaron, aí se quedaron. Por lo tanto, se digo, bravuconadas, a forma vostede de querer impresionar, a nós personalmente debe ser produto xa da experiencia, non nos impresiona ni o máis mínimo. E respecto do que nos votemos, podía asegurar que sabemos que temos entre más, e isto é unha máis das múltiples modificacións orzamentarias sobre temas xa manidos, falados aquí, e en definitiva, o único que fai con respecto a un deles é aplazar a 3 anos o que antes era cuestión dun ano. Por lo tanto, sobre ese particular, sabemos o que vamos a mudar. Agradezco, moitas gracias, señor Otero, agradezco a comparación co alcalde de Vigo, é unha honra que unha cidade tan importante, a máis grande de Galicia,
en moitos términos, sobre todo económicos, pois é un tal, pero eu non teño a capacidade intelectual que ten o señor Abel Caballero, por lo tanto é un orgullo para mí pois que me compara usted con este señor. Bien, referente ao tema, eu creo que está claro, eu comprendo cando digo esas expresións que se hizo usted maximalistas. Teño que recordar que isto non é un barco para pasar pola ría de Pontevedra, porque para o Porto de Marín últimamente pasan bastantes barcos, desde que está facendo unha gestión no Porto de Marín, ve que pasan pola ría bastantes barcos, o cal non sei se é bo ou malo por tema ría, pero bueno, en calquer caso pasan barcos tal, non. O Ayuntamiento de Sanxenxo é un barco dos que ten que cruzar moitos mares, os Pacíficos, o Índico, tal, é un transatlántico, eu diría que é un petrolero de ser grande, sabe? E non o pode manexar calquera, e seguramente hai que, claro, isto non o pode manexar calquera, é bastante difícil de manexar, e hai que ter, entende? A veces un aplome, unha firmeza e unha fuerza que é moi difícil, non todos os capitáns poden levar barcos desa envergadura, hai que ter experiencia, hai que ter moitas máis cosas. Por lo tanto, eu comprendo que usted ven tal, pero ao fin e ao cabo que estamos a facer aquí neste pleno é política, como dixo usted un día. Eu recórdelle que isto é un debate político, un debate político, lle recorde, dígolle que se preparen, efectivamente, políticamente que se preparen, porque o que lle ven encima non van a dar abasto. Ustedes non van a dar abasto, entonces, claro, e dígolle que lamentablemente están facendo, mire, vou aproveitar unha cosa, vou aproveitar para agradecerle a todos os funcionarios deste Concello o esforzo que están facendo cada un deles nos distintos servicios, e teño que dicir que os daqui da casa principal, pois están traballando incluso polas tardes, a nivel tal, sí, claro, porque non hai bastante personal para todo o traballo que estamos a acometer para os veciños Sanxenxo, para mellorar este pueblo. E cando digo Sanxenxo refiero aos 43 km cuadrados que temos neste municipio. O que ven encima é moita, pero verán moi pouco a pouco. Non se preocupe, que habrá, me parece que vai haber como mínimo un pleno extraordinario antes do mes de marzo, o mellor ten que haber dous. Entón non se preocupe que se verá o que lle ven encima. Por lo tanto, vamos a someter a votación a este punto. Eu creo que nadie quere intervenir, o señor Pinto Algo. Sí, a ver, señor Pinto, quere decir algo. Claro, boas noites, quería comentar algo para non todos os portavoces, estou encantado, realmente aquí non estamos falando de 4 proxectos, un proxecto do Colexio de Villalonga por 4 millóns de euros, Centro Cultural de Villalonga, 1,5 millón, Urbanización do Rebel, 1.800.000, e Club de Piragüismo, 300.000. Eu estou encantado de que isto non son proxectos, que isto son realidades e non se executaron antes, como ben dicía o alcalde, porque o procedimento que todos sabedes o que está desde ese lado, pois, gracias a Deus, non son todo rápido que quixéramos. Pero estamos falando dunha realidade e, en definitiva, que se vai a beneficiar de todo isto son os veciños e veciñas de Sanxenxo e, polo tanto, para mí, aquí sobraron moitas palabras e o que me vale son os feitos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Gonzalo. Perdón. Vamos a someter a votación. Entonces, como non vai por unanimidade, votos a favor. Votos en contra, abstencións, 13 votos a favor y 4 abstencións. Y 4 abstencións sin ninguna. Muchas gracias, queda aprobado entonces como se comentó. Bien, pasamos ao punto número 6, ditame da Comisión de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio, relativo ao decreto da Alcaldía do 18 de xaneiro de 2019 sobre proxectos plurianuais. Este se foi ese. O 7, perdón. Proposta da Alcaldía sobre a cesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención en defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais de vixencia ata o 31 de decembro de 2021. Na Comisión Correspondiente se editou formalmente a seguinte proposta de Alcaldía: solicitar primeiro a adhesión do Concello de Sanxenxo como entidade local con servizos municipais propios que complementarán a nova rede de emerxencias en as partes que se afecten como tal ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para creación e implantación de grupos de emergencias superenciais, as obrigas e compromisos derivados do referido convenio que lle afecten e facultar ao señor alcalde para a firma do convenio con os documentos fosen necesarios. Moitas gracias, señor Luis Asola, explico o punto. Bueno, este es un convenio que ya se estuvo firmado anteriormente y ahora venció, y es para volverlo a prorrogar estos años venideros, este año 19, las tres administraciones que sacaron, la Federación y la FEGAM,
que como sabéis que tenemos un grupo de emergencia operacional municipal, la FED, pues solo destacar que de lo que nos financia, que son 155.000 euros, nos corresponde 7,5 al Concello, 40% a la Diputación y 47,5 a la Xunta. Y prácticamente es un tema de convenio para financiar este Señor Rodríguez. Bueno, en cuanto a este convenio, simplemente comentar que efectivamente es un convenio que se va renovando cada 3 años y es un convenio por el que la Xunta de Galicia, la Diputación y los ayuntamientos que tienen servicios de emergencia supramunicipales, que son los GES, y además otros 3 ayuntamientos que tienen unos servicios que tienen una serie de peculiaridades, como es el nuestro, que no es un GES al uso, como es el nuestro, Terras de Celanova y Pontareas. Son los 3 ayuntamientos que tienen esa excepcionalidad y para los que en este convenio pues, se negocia una partida concreta, diferente a todos los demás GES de Galicia, para esos 3 ayuntamientos. Hasta ahora, el anterior convenio se había firmado en la época en la que, además yo tenía la concejalía de seguridad delegada y por lo tanto era conocedora perfectamente del contenido del convenio. Se destinaban al servicio 145.000 euros que venían de las administraciones. En concreto, 25.000 euros los aportaba la Deputación de Pontevedra, 100.000 euros los aportaba la Xunta a través de emergencias y otros 20.000 euros los aportaba la Xunta a través de la administración local. Es decir, que en el convenio que se firmó hace 3 años y que venció este pasado mes de diciembre, se destinaban 145.000 euros al servicio de las administraciones, 120 de la Xunta, 100 de emergencias y 20 de administración local y 25.000 de la Diputación. Sin embargo, en este convenio, y a pesar de que se va negociando por parte de, ya os digo, una situación de los 3 ayuntamientos, Ponteareas, Celanova y Sanxenxo, que son especiales con respecto a todos los demás, de hecho son cantidades distintas, a pesar de que la negociación se produjo, al menos una de las partes, que es la Xunta y el Concello de Sanxenxo del partido del mismo color político, ha habido un descenso por parte de la Xunta de lo que aporta el Ayuntamiento, que ha sido compensada por la Diputación, que ha aumentado la parte que aporta y por eso tenemos un déficit, o sea, aportan menos en este convenio que en el de hace 3 años, pero una cantidad muy inferior gracias a la mayor aportación de la Xunta, porque como os decía antes, de los 145, 120 los aportaba la Xunta y 25 la Diputación. En el convenio que se trae hoy a pleno, la Diputación aporta 62.000 euros frente a los 25.000 que aportaba antes y sin embargo baja la aportación de la Xunta que antes aportaba, que ahora, perdón, aporta 65.000 euros desde emergencias cuando antes aportaba 100.000 y en la administración local aporta 15.750 cuando antes aportaba 20.000. Es decir que con respecto al anterior convenio, la Xunta aporta ahora mismo tan solo 81.000 euros frente a los 120.000 que aportaba con anterioridad. Con lo cual, parece ser que tener gobiernos del mismo color, pues al final no sirve de mucho. Como decía, como la Diputación sí ha aumentado su aportación en 62.000 euros, finalmente lo que se aporta a través de este convenio en el Ayuntamiento de Sanxenxo para el servicio son 143.375 euros. Es decir, hemos perdido en global, y no hemos perdido más, como recuerdo, por la aportación de la Diputación, 1.625 euros menos, con lo cual este convenio no viene a mejorar el anterior, desgraciadamente, cosa que se debería haber conseguido, o al menos igualarlo, y además con una pérdida por parte de la Xunta de una cantidad importante que aportaba antes al servicio, que si bien en el convenio se dice que, y reflejando el porcentaje que comentaba el compañero hace un momento, que el coste del servicio que asume el Ayuntamiento solo era un 7%, lo cierto es que el coste que asume el Ayuntamiento es muchísimo superior, porque el coste que tiene el servicio para el Ayuntamiento es muy superior al que cuesta aquí. Aquí están hablando de 155.000 euros cuando el coste real del servicio está muy próximo, bueno, yo creo que pasa incluso de los 400.000 euros, creo recordar, y si no, pues por ahí anda. Con lo cual, es muchísimo más el esfuerzo que hace el Ayuntamiento de Sanxenxo cuando además no es una obligación para este Ayuntamiento tener ese servicio. Si en su día se optó por tenerlo, entiendo que hay que tenerlo en condiciones y exigir más de las administraciones, y en concreto de la Xunta en este caso, que no solo ni siquiera iguala a lo que nos daba antes, sino que reduce. Por lo tanto, entiendo que no es para estar orgullosos en cuanto a esta propuesta, pero bueno, como es la que hay, pues votaremos a favor, pero
quiero hacer las indicaciones esas, que en ningún caso se ha mejorado. Moitas gracias, señora Gis. Sí, todo que sea axudar a fajar lume, tiña que ter unha partida para pagar tamén os lumes aquí no pleno de todo que sea incendio, sabemos que cando se queima as cores, como falan aquí, creo que este é un tema que había que evitar as políticas. Os incendios cando queiman, non queda todo negro, por desgracia. O que non sepa as consecuencias, os que por aí sabe que cando hai lume, sabemos aquí que estamos sumados a sufrirlo, pensamos que é unha defecta. Por lo tanto, todo que sea axudar no tema este de apagar incendios, crear grupos de emergencia, o que sea, a mí me parece ben. Tamén reivindicaría, por outro lado, que se fixeran tamén, non solamente este tipo de cousas, pero o tema das prevención a nivel galego, xa en toda España, pero coa falta de agua que sería co cambio climático, pois limpar os montes, os concellos deberían de axudar tamén eso, a Xunta de Galicia, limpar camiños, bueno, non os montes tanto, menos os donos, non? Pero ter as rutas limpias, a veces hai que previr, eso é unha cousa que temos concienciar con todos, non solamente os bombeiros ou a xente que se dedica a este tema de apagar lumes, nada, plantar especies autóctonas, tamén reivindico eso, xa que plantan o limbo biloba e outras historias aquí no Vicaño, pois que cando planten menos eucalipto, tamén evitaríamos incendios. Básicamente, non me vou meter en tantos temas de cifras e historias como están falando aí, simplemente decido votar a favor e que me parece ben. Moitas gracias, señora Gis. Señora González, estaba. Bueno, yo voy a complementar un poco lo que ha dicho Vanessa, que la Xunta está aportando menos. Se ve que a la Xunta no le importan mucho los incendios y recuerdo la postura que tuvo el bipartito cuando yo traje una moción sobre incendios, cuando era concejala por el partido, por el PSDG-PSOE. ¿Me atiende, señor presidente? Sí, usted habla, que yo no entiendo por este oído. Claro, es que no necesito mirarla para escucharla, por señora González. No estoy atendiendo, tengo que atender a 16 personas aquí. Hombre, pero una, ¿no? Ahora me ha dado la palabra, ¿no? Sí. Vale. Entonces, cuando yo era concejala del Partido Socialista, por el Partido Socialista traje una moción, y votaron a favor bueno, pues todos los integrantes de la oposición y el bipartito, su bipartito, PP y SAL, votó en contra. ¿Sí? O sea, sí. Hubo 4 muertos, hubo 4 muertos. Eso les importó nada. Y no se pedían grandes cosas, se pedían cosas como, bueno, pues como lo que decía el señor Agis, el cuidado, la tengo aquí, o sea, que se introduzca en el currículum educativo de los escolares gallegos y gallegas de todos los niveles de enseñanza los valores de respeto por el medio ambiente, la protección y puesta en valor de nuestros montes y bosques. O sea, nada, hubo 4 muertes, La Xunta ahora disminuye sus aportaciones. Entonces, yo voy a votar a favor del convenio, pero quiero recordar lo que pasó aquí. Muchas gracias. Gracias, señora González. Sí. Con respecto ao punto este, bueno, aparentemente é unha sucesión de convenios que xa emanan desde o ano 2013 e que ten como, bueno, prevense unha serie de actuacións regladas e previstas na base do convenio marco ao cual se suscribía, en este caso, o Concello de Sanxenxo. Pero, dentro desa repetición, eu creo que se perde de vista determinadas cuestións, ainda que xa se fixo referencia aquí por parte dos compañeros e compañeras anteriormente, e é que o panorama, tristemente, do ano 2013 e do 2019 non é exactamente o mesmo. Do punto de vista de que evoluciona certas cousas, ou mellor, involuciona determinadas cousas, como o caso de ter que asistir cuestións tales como o tema da velutina, que vai camiño de convertirse nunha peste real, se non é xa, e que ademais desde a óptica da consulta do que di que existe nun concello como o noso, o que o mapa da Xunta de Galicia non se corresponde en absoluto na posición na que estamos con respecto á realidade que calquer veciño e veciña deste concello
pode ver por aí. Tristemente, evoluciona en todo o territorio galego, en outros sitios máis que aquí, pero aquí tamén, este tipo de situacións, por lo tanto, digamos que é unha medida a maiores que ten que cubrir este servicio, en este caso, por parte da plantilla do Servicio de Emerxencias do Concello de Sanxenxo, e dentro do marco do territorio que se lle encomenda, que vai máis alá do territorio do municipio, que habrán incluso concellos limítrofes como é Meaño, Gollo e Ogrove. Por lo tanto, é dicir, estas actuacións das cuales teria que responsabilizarse o marco deste convenio a Xunta de Galicia, pois máis carga para o servicio este e, en todo caso, sin que teña un reflexo orzamentario positivo, sino en todo o contrario. Máis carga en riba deste servicio e menos orzamento por parte da Xunta. Do mesmo modo, dice claramente por parte do informe que fai en este caso responsable do servicio a nivel municipal, o xefe de servicio local de emerxencias, onde se di que no que respecta a funcións e obrigas do servicio respecto do convenio, cabe matizar que no caso do Concello de Sanxenxo se trata de potenciar un servicio municipal xa existente, pero que non ten a condición dos denominados GES. E non podemos percibir financiación que consta no convenio para estes grupos de emergencias relativas á cláusula quinta sobre actuacións en materia de prevención de incendios. Bien, xustamente neste momento, a Xunta, que todo, digamos, fai un despliegue a nivel mediático e informativo sobre as actuacións en materia de prevención e as cuantías procedentes de fondos europeos, maioritariamente, en términos de actuación en materia de prevención, o día que se empece, porque de momento non se ve ningún tipo de actuación nese eido, pois esas partidas as que podría acceder, porque non significa que os servicios tuvera que encargarse de desbrozar, ni moito menos, simplemente de facer plans de previsión e de, digamos, de perimetrais os núcleos existentes para evitar posibles incendios. É dicir, o relativo á prevención, este convenio queda fora este servicio. O que non sabemos é como se vai a suplir por parte da Xunta no que ten que ver con esas obligatorias e necesarias actuacións en materia de prevención. Porque unha vez que se despreocupe, máis se despreocupar a todos os efectos. Por lo tanto, habrá que arbitrar esas medidas ou esas programacións a través, non sei se da Concellería de Medio Ambiente do propio Concello, porque estamos convencidos de que a Xunta, en todo caso, non vai a responder a esa cuestión, porque descansa en riba deste servicio como fai xa desde fai moitos anos. Por lo tanto, nós estamos a favor de que teñamos un dispositivo desta índole. As actuacións que se presentan no presente e tamén de cara ao futuro consideramos que van a requerir de contratación de persoal en número e cualificación tamén a maiores e, en definitiva, que este convenio, que creo que podía ser válido no ano 13, no ano 15, creo que de cara a futuras prórrogas ou planteamentos futuros non debe ser tratado con tanta, digamos, desplicencia ni con tanta suavidade por parte da corporación e si antes de traer a este pleno deben ser tidas en conta circunstancias do ano 2019-2020 de cara ao futuro que consideramos que son incrementos nas funcións deste servicio e que non hai unha correspondencia orzamentaria ni siquiera un acceso a determinadas subvencións que arbitra a Xunta para poder exercer un mellor servicio. Moitas gracias, señor Otero. Señor Isasoda. Bueno, vamos a ver, este convenio non é ad hoc para solamente el Concello de Sanxenxo, o Aliximote é para máis de 30 concellos, ou mancomunidades ou demais. Por lo tanto, esto non está hecho ad hoc para el Concello de Sanxenxo. Esto es un convenio, un acuerdo entre la FEGAM y la Xunta y con las diputaciones. Por lo tanto, habrán llegado a un acuerdo de cofinanciación, donde, evidentemente, nos hubieran dado mucha más financiación, porque no es el caso. Nos dan prácticamente la misma que en el último convenio. Lo que pasa es que se modifican los porcentajes. Si le corresponde a la Xunta, pues ahora habrán bajado, habrán llegado a un acuerdo entre la Xunta y la Diputación, porque eso no es potestad nuestro, habrán llegado porque es un convenio, por eso lo dice un convenio. Pero quiero dejar claro que no solamente para el Concello de Sanxenxo, porque parece ser que este convenio es para solo para el Concello de Sanxenxo, no. Estas son las líneas generales para más de 30 municipios. Y es muy importante, porque si no parece que es ad hoc solamente para el Concello de Sanxenxo. Y cuando digo que a nosotros nos representa el 7% del gasto de este convenio, ya sé que el coste de personal y demás, no solamente del GES o de Protección Civil o demás, sé que es muy superior a lo de la policía y demás, pero digo de este
conveniente. Non me refiero al resto de gastos. Por lo tanto, nos hubiera gustado que nos hubieran financiado mucho más y hace falta mucho más esfuerzo, pero bueno, me imagino que las administraciones habrán hecho el esfuerzo y habrán quitado las connotaciones. Con una salvedad, decía que si es que ahora la Junta no cree los incendios y demás, cuando antes la codificación ponía menos tampoco se puede decir eso. Han llegado a un convenio entre las tres administraciones y la FEGA me parece que nos representa a todos los municipios. Por lo tanto, entre ellas tres han llegado a un convenio de la financiación. No la han subido, oye, pues mala suerte, ojalá que no lo hubieran subido. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Otero. Sí, señor Rodríguez. Sí, vale. Que efectivamente es un convenio que afecta a más de 30 ayuntamientos, pero es lo que decíamos antes, porque lo que pretende es complementar o implementar el mapa de las emergencias de toda la comunidad gallega. Pero lo que es cierto es que de esos 30 municipios o más de 30 municipios, solo 3 tienen una casuística especial y para ellos se hace un apartado especial en el convenio y se les dedica unas cantidades especiales, con lo cual esos 3 ayuntamientos sí que son diferentes a todos los demás. Los incluyen en este convenio porque los incluyen en este convenio, pero podría haberse hecho un convenio apartado si se hubiese querido. Y una negociación con estos 3 ayuntamientos directamente sí sería posible, sobre todo con la facilidad de acceso que tenéis en el mismo partido a los órganos de la Xunta. Lo que no es de recibo es que la Xunta invierte 38.000 euros menos en el servicio en este convenio que en el anterior. Eso es lo que no es de recibo. Y repito, aunque es para más de 30 ayuntamientos, efectivamente, pero porque hay 30 ayuntamientos que tienen un mismo servicio, que es el GES. Pero hay otros 3 que los incluyen aquí por incluir, que es Terras de Celanova, Pontareas y Sanxenxo, que son 3 servicios diferentes a todos los demás y que tienen aquí sus particularidades observadas y por lo tanto eso sí sé que podría haberse negociado perfectamente si se hubiese podido. Si no pudieron, bueno, pues no tiene margen, que lo vamos a hacer. Gracias, señor Rodríguez. ¿Alguien quiere más? No. Sí, vale. A concreción de eso que acaba de aclarar la compañera Vanessa, creo que está claro. Hai un convenio marco, pero as concrecións relativas a estes 3 concellos son as que son. A parte que parece que é o Concello de Sanxenxo o que só ten que responsabilizarse do seu propio territorio e involucra a 4 concellos, dos cuales a base está en Sanxenxo e os custes maiores asúmeos o Concello de Sanxenxo, sí ou non, moi superiores e absolutamente insuficientes desde esta perspectiva. Por eso, cando decíamos que o Concello de Sanxenxo, a través deste convenio, non puede acollerse a esa cláusula quinta que fala de prevención, pero esa prevención non ten que ver con que haya que facer traballos en sí mesmo, sino incluso cuestiones a nivel técnico que lle podían dar posibilidade de financiación extra a este servicio no que ten que ver co Concello. Por lo tanto, as funcións son distintas, van a ir a máis, e eu creo que, ainda que isto ten unha vixencia de 2 anos daqui do día de hoxe, que se aproba aquí en diante, creo que se debe estudiar con moita máis concreción e con moita máis realidade o coste real deste servicio, o servicio que se presta, o número de operarios necesarios para poder presentar un servicio en condicións para estes 4 concellos que cubre e, en definitiva, que creo que este modelo repetitivo creo que caduca nesta última posibilidade e que se debe indagar en outras normas. Bueno, ben, nada, pois todo de acordo con usted de que primeiro temos que aproveitar este punto polo tema do convenio para dicir que temos un magnífico servicio de emerxencias con unha boa plantilla, pero é verdad que hai que dotarlo seguramente de máis medios. Eu creo recordar que o costo do servicio está por encima dos 700.000 euros e entre a Xunta e a Diputación decidimos nada, unha... Non, está máis, bueno, é igual, pois 500.000, vale, pero ao Concello debe costar uns 400.000, máis ou menos, ou 350.000 algo, vale? Entón, eu creo que é un servicio que temos que mellorar, é verdade, para que dotamos de máis medios, e eu creo que tanto a Xunta de Galicia como a Diputación debían de aportar máis cartos para este servicio. Estou de acordo con todos ustedes, pero, oye, está feito pola FEGAN, que nos representa a todos nós, e creo que o presidente da FEGAN é un do Partido Socialista, creo recordar, o presidente, creo, pero non importa, representa a todos os concellos, é un tema, digamos, da FEGAN, coa Xunta, coa Diputación, pero estou de acordo, todos os que estamos aquí estamos de acordo que o servicio é bo, que hai que melloralo, e hai que dotarlo ou ben de máis cartos do Concello ou solicitarlle á Xunta e a Diputación que non ten máis cartos, pero é un servicio con un costo bastante elevado tamén. Bien, entón, vai por unanimidade o punto este? Vai por unanimidade, señor secretario. Moitas gracias a todos.
E pasamos ao punto número 8, que é a proposición da Alcaldía de adhesión á Iniciativa Europea do Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía. O Consello de Saúde así dictaminou adherir ao Concello de Sanxenxo ao pacto que acaba de señalarse, facultando ao seu alcalde para representar o Concello na asignatura do mesmo. Moitas gracias, señor secretario. Señor concelleiro do Medio Ambiente, señor Deza. Boas noites. Bueno, como ben di, esta é unha iniciativa europea, basicamente comprométenos a reducir as emisións de CO2 daqui ao 2030 nun 40%, mellorando a eficiencia energética e adaptarnos ás repercusións do cambio climático. Para isto a Consellería ten un equipo de traballo que nos vai auditar os nosos servicios, por exemplo, todos os edificios municipais, etc. Básicamente isto. Moi ben, moitas gracias, señor Deza. Señor Rodríguez. Simplemente decir neste punto que, bueno, efectivamente, unha iniciativa europea que se presenta hoxe no pleno. Entendemos que efectivamente é unha tendencia que se debe seguir, por lo tanto é unha iniciativa que entendemos correcta. Simplemente nos gustaría que quedase en algo máis unha declaración de intencións se finalmente hoxe se aproba este punto, e ademais aproveitando que temos tantos concelleiros neste goberno, a ver se algún, xa sea o de medio ambiente, o de innovación, o de infraestructura, pero quen sea, que faga algo para levar a cabo esta iniciativa e que non quede simplemente en firmar un papel que nos mandan desde Europa e que queda ben firmar e nada máis, sino que se realmente implementen medidas que fagan que o 2030 podamos chegar á meta que se nos pon da reducción do 40% de emisións de CO2. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Sí, non digo a decir alguna cousa, porque é unha cousa que eu estou concienciado porque xa está pensando. Hai xente que non entende o cambio climático, entre eles o presidente de Estados Unidos, o que a mí me parece unha vergonza, pero non me extraña que este aquí e faga o que fai, facendo este tipo de cousas, non vai extrañar. Este é un compromiso para os alcaldes de Europa, pero precisamente o pacto de alcalde, quando chaman así, non sei por qué, porque usted non é señor Termo neste voce, pero fixeron antes outro tipo de cousas que era para enerxías renovables e mobilidade urbana sostible, e agora crearon o pacto de alcaldes para o tema do cambio climático, que é este que queremos aprobar este tipo de convenio, adherirnos a esta iniciativa. O curioso de todo isto é que este punto seguramente vai ser o que menos tempo se vai falar, o que menos tempo os partidos que están aquí van a decir nada, porque claro, non é unha cousa que cando Europa a xente dice, non é o Brasil do revés, non é o Cruz de Piragüismo, de Porto Novo, non é a calle de Progreso, son cousas que non nos afectan, non? Pero o cambio climático é unha cousa que está aí, o que non crean, é o que o cree. E se non se fai nada, ao mellor dentro de 15 anos, cando teñamos o Progreso revés, teñamos o Cruz de Piragüismo, teñamos as calles, teñamos o Puerto Deportivo de Sanxenxo, incluso máis grande do Porto Novo, igual non poden salir a tomar o sol, porque se queima como algún países que sabemos en outras partes do mundo que teñen que salir con crema de alta, incluso nin salir, porque lles dá o sol tan forte que aumenta o cáncer, estas historias. Como eso, os desastres que temos estes días en España, a veces que pasan, veñen por o cambio climático, igual non hai colleitas e non se pode comer, a velutina, non hai polinización, o que queiran, todo que podes imaginar que é peor. Por lo tanto, considero que é un tema que sería de, non solamente, eso estou totalmente de acordo con a señora Vanessa, de que simplemente se vote, levanta a man, e dicimos, adherimos a este convenio, non. Aquí hai que facer medidas non só a nivel Europa, aquí a nivel Concello, para eso nos adherimos para baixar o 40%, como dicen aí, as emisións de CO2, para que ter medidas concretas e facer cousas porque isto se leve a cabo. Neste contexto, pois tamén lle diría aos partidos políticos, cando agora hai un goberno, antes había outro, sea na Xunta, sea na Diputación ou sea no goberno central, que esta é unha cousa que ven, que está aí, que deberían de tomar medidas, pero para tomar medidas o que non se pode facer é poñer impostos ao solo, facer a xente ter paneles solares ou paneles solares, depois cobrar por a electricidade. Se queremos que a xente teña coches eléctricos, pois os coches eléctricos teñen que ter o precio e subvencionalos como se fixo antes cos outros,
para que poida comprar a xente, porque senón a xente non pode comprar un coche eléctrico, porque vale 50.000 euros. É como eso, se queremos deixar de usar o coche por este transporte público, que aquí sabemos que en San Seixo os autobuses pasan de viernes en Pascua, pero nos vimos xa non pasan, que os trens cheguen, e se temos o AVE que cheguen 2 horas daqui a Madrid en 5 ou en 6, pois eso todo ten que ver co cambio climático, aunque non queiran, resulta que aquí todo o mundo fala, Europa fai, que todo o mundo sona isto, San Xenxo, de España, o que sea, pero ao final estou vendo que aquí nin Dios, ou a maior parte da xente, aparte que xa ten que ser algo individual, fai absolutamente nada, ou fai o menos posible. E este punto, como digo, se eu non solto este rollo ahora, seguramente xa estaba votado, aprobado, e quedaba aí metido no caixón e nadie se acorda. Por lo tanto, señores, todos que están aquí, como se estiran en internet, ou se estemos aquí, tal, isto é unha cousa seria, e eu considero que ten que ser un punto que hai que votalo, todo o mundo, por supuesto, a favor, e que todo o mundo ten que ter conciencia de que os cambios están aí e que se non se fai nada, pois igual entre 30, 40 ou 50 anos, pois non temos nin playa para disfrutar, nin nada, porque non tamén. Moitas gracias, señora González Zaba. Sí, yo quiero únicamente invitar a los concejales de Medio Ambiente, al concejal de Medio Ambiente, en que reflexione sobre que la Unión Europea, aparte de firmar este convenio, pide que en 2020 sea el 50% de la basura que se recicle. Actualmente usted sabrá que España está en el 35%. Estamos muy lejos de ese... Pero es que en el 2025 nos van a pedir que se recicle el 60%. Y esto puede acarrear multas. Le invito a que reflexione sobre el compostaje, porque también tiene que ver mucho con las emisiones de CO2, porque se deja llevar basura bueno, pues, donde la queman, donde la incineran. Entonces que, bueno, mientras yo fui concejal de Medio Ambiente, puse un compostero y podría usted interesarse, es una sugerencia, porque viene a colación sobre este convenio. Únicamente es eso. Gracias. Muchas gracias, señor Otero. Sí. Bueno, a nos, efectivamente, creemos que esta cuestión ten un carácter máis simbólico que efectivo, porque eu parto un plantexamento xa moi, en fin, pouco serio desde a perspectiva europea, que parece que non ten ningún tipo de estrategia común, ni siquiera o que presuntamente se lle supoñía a Europa, que tiña que ser un pouco a punta de lanza de cara a unha renovación en toda regla do que sería a percepción e o comportamento medioambiental a nivel mundial. Por lo tanto, está ben, un documento tan simple, este é o expediente completo a isto, e é o que hai, un expediente, unha adhesión, unha serie de presuntas verificacións por parte da Xunta que son o primeiro que non cumplen. Por lo tanto, esta proposta que se trae aquí parecenos totalmente insuficiente, pero, como digo, é o que hai. O que si está claro é que un concello turístico ten moitas actividades que pode desenvolver para poder minimizar o impacto, porque somos bastante, como concello que se masifica en determinadas épocas do ano, produce grande cantidad de residuos e, en definitiva, obviamente, se poden adoptar medidas a nivel local de eficiencia para poder apostar un pouco polo futuro, por lo menos pola parte que nos toca. Pero, como digo, xa o propio plantexamento de que diga o pacto dos alcaldes, bueno, ten opinión de alcaldesas tamén, non? Estaría ben, pero o pacto dos alcaldes xa nos parece un enfoque totalmente equivocado. O sea, en todo caso, sería que os concellos adopten medidas, pero medidas continuistas.
sin que ninguén, por unha cuestión ideolóxica, como é o caso, e é evidente que hai partidos, como é o caso do Partido Popular, que en moitos casos é negacionista con respecto á cuestión do cambio climático, é negacionista porque priorizan cuestións do ámbito industrial ou outro tipo de cuestións do ámbito económico que, desde o punto de vista de recoñecer o problema que xa ven de longo, pois entonces, que quero dicir con isto? Que calquer pacto dese tipo pode caducar simplemente a expensas de que calquer futurible alcalde a alcaldesa deste concello considere que isto é unha taparrachada e, por tanto, non o ten por que cumplir. É dicir, isto ten que ir moito máis alá. O lógico é que se cree realmente en isto se faga, digamos, unha comisión mixta que por parte de todos os integrantes dos distintos colectivos deste concello afectos a esta cuestión e que quede de unha forma permanente para adoptar decisións definitivas para poder facer unha política continuista e efectiva a un período de 10 ou 15 anos vista, empezando mañá, se é posible. Pero, como digo, simplemente con que esa supervisión da Xunta ou cambiar unhas cuantas bombillas e tal, vas cumprindo o famoso pacto, pero desde o punto de vista efectivo non ten apenas repercusión. Moitas gracias, señor Deza. Pois mire, as melloras que propoñemos que se poden aplicar a Sanxenxo pois sería potenciar a compostaxe tanto no rural composteiros individuais como algún composteiro máis colectivo, reducir as queimas das podas, poñendo un servicio de estruturado das podas para facer estruturante para o compostaxe. Estamos xa con un tema do plan de mobilidade, potenciar o uso da bicicleta, fomentar o uso de vehículos eléctricos municipales, reducir o consumo en instalacións públicas, favorecer instalacións de energías renovables, facilitar aos veciños acceso a unha energía segura, sustentable e accesible. Potenciar a compra verde da administración local, potenciar os produtos de proximidade, potenciar os produtos ecolóxicos, en adaptación ás repercusións do cambio climático, a protección da costa, concretamente das zonas lunares, a loita contra a flora exótica e invasora, utilizar a nosa fauna e flora autóctona como reclamo de turismo sostivo e campañas de educación ambiental. No. Gracias. Señor Rodríguez, algo máis? Nada. Señor Rajís. Aí me traz unha cousa, Juan, que é o tema das bicicletas, pois eu sigo reivindicando, me parece un error gravísimo que cando fixeron a famosa calle que está desaparecer, que está construída da lanzada aquí, non tiña incluído o carril de bicicleta, a mí eso parece unha aberración total que non se hubiera feito por moitas excusas que se me digan de que había que volver a necesitar expropiar o que fuera, non importa, a bicicleta para esa bonita. Entón, non, é que é unha cousa que queres falar desde potenciar, resulta que está para un sitio para desencontrar. É vergoñento que o mellor que temos en Sanxenxo, que é a zona grande tal, é que non teña carga de bicicleta. E non por hoxe, eso non é de facer en 20 nin en porque todo sí que tienes que levantar as aceras e facer todo, é de facer. Entón, a min eso pareceme que é unha pena. E depois, bueno, se deixan usar as patinetas famosas, sabes os problemas que hai, espero que sea que o regule, así como outras cousas que están ahora sen regular, e sen problemas aquí. Gracias. Moitas gracias. Señora González Zaba, que dicir? Nada. Señor Otero. Simplemente é unha petición de que, unha petición que me permito eu que nadie ten por hacerme caso, pero de cara á vindeira corporación, considero que se debería crear, fai uns anos houve aquí algo que se creou e que abortou en pouco tempo, porque non había realmente unha vontade de aplicar, porque además caeríase en bastantes contradiccións, que chamamos daquela Foro de Medio Ambiente. Non sei se vostede o recorda, pero non tuvo ningún tipo de efectividade, que formou parte del, pero realmente aquilo decaeu por non se podía creer naquele instante, cando o que estaba de moda era a política urbanística no máximo esplendor. Por tanto, obviamente caería en contradicción todo aquilo coa cuestión medioambiental. Pero no momento no que estamos, e tendo en conta desde o enfoque do que é o sector principal, que non único, en todo caso principal, que é a cuestión turística, eu considero que se debe
conformar unha, como dixen antes, unha estrategia común, pero efectiva, en términos de participación de colectivos do ámbito da hostelería hasta todos os que conhecemos, máis alá dos habituales, porque xa temos moitas foros onde participa o CES. Isto creo que vai moito máis alá e simplemente como proposta de futuro para as ventas e sobre todo para servir unha estrategia e unha imaxe distinta que se está dando no que ten que ver co ámbito medioambiental, que creo que en eso, dende logo, non somos para nada unha referencia. E creo que se se fai un esforzo colectivo, si se pode lograr. Nada que dicir. Ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Nada. Bueno, este é un acordo que se queremos estar aí, digamos, nese club, por decirlo de maneira, hai que levarlo a pleno, que é o que o outro día o concelleiro foi a Natal, e máis ben tratas eso, pero estou de acordo con todos ustedes que isto, que non queden agua de borrajas, de facerlo aquí no pleno, para non facer nada. Eu creo que é un tema importante, gustoume o que dixe do tema de ou ben un foro medioambiental ou ben un tema de algo, pero que participen tamén a asociación, non solamente aquí os políticos, e había que convencer, creo que ya entendín eso, eu non o vexo mal eso, era que facelo, pero é verdad que habrá que facelo que conforme xa a próxima corporación, digo eu, non? Pois eu creo que sí, que é un tema que quería, eu suscribo eso que dixo o señor Otero. Ben, vai por unanimidade ou vai por unanimidade? Sí. Nada, pois vai por nada, moitísimas gracias. E agora pasamos a punto 9, que son postas a conocimiento da Corporación do Plan Anual de Control Financiero, e o punto 10 é posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía editada dende o 1 de outubro ao 30 de novembro de 2018. E agora, a ver, a moción esa. Vamos a ver. Es que, señora González Zaba, pero tenemos, trajo una moción, no trajo copias, ¿no? Sí. Ah, a ver. Bueno, a ver. No, pero primero era la moción, después juegos y preguntas. Primero era la moción. Lo que pasa es que le voy a explicar una cosa, mire. Le voy a explicar. Mire, señora... No, porque no tiene que ver. Vamos a ver, señora González Zaba. Tiene que... A ver, perdón, por favor. Hay una moción... No, hay una moción sola, ¿no? No. ¿Hay más? Hay una discrepación, una de esas. ¿Pero dónde están? Bueno, mira que son... Sí. Mira, a ver, la primera sí, está, ¿no? A ver, perdón, por favor, perdone, a ver, silencio, por favor. Vamos a empezar con las mociones. La primera moción es la de la señora González Zaba, que tiene que leerla para justificar la urgencia. Si votamos la urgencia, después se debate. Si no pasa la urgencia, pues ya quedó muerta, ¿de acuerdo? Sí, la tiene que leer ahora. Venga, tiene usted la palabra. Al Pleno del Ayuntamiento de San Censo, María del Coral González Zaba Pérez, con DNI 51329377R y con domicilio en San Censo, en su condición de concejala más escrita, y al amparo del reglamento de organización, funcionamiento y régimen jurídico de las entidades locales, presenta ante el Pleno de la Corporación Municipal la siguiente moción. Tras el lamentable suceso en el PAC de Astrada, en el cual un paciente falleció al no poder recibir atención inmediata por no haber profesionales que cubrieran la ausencia del facultativo que en aquel momento estaba atendiendo otra urgencia fuera del centro, y la reciente denuncia por parte de una médica del CHUS, donde fallecían 2 personas en urgencia, quiero mostrar mi repulsa y preocupación por el desmantelamiento sistemático de la sanidad pública y los peligros que acarrea para la ciudadanía, tal como viene denunciando plataformas como Sol Sanidad o la
la Plataforma por la Defensa de la Sanidad Pública, usuarios de la sanidad pública y diferentes grupos municipales de todo el Salnés expreso. 1. Los sucesos antes mencionados, así como situaciones de todo tipo que estamos viviendo en todo el país, en la atención primaria, son consecuencia de la política de recortes en recursos sanitarios promovidos por el Sergas a instancia del Partido Popular, fomentando y promoviendo el desmantelamiento de la sanidad pública con el objetivo de construir un sistema que favorece al sector privado. Los recortes, punto 2. Los recortes afectan a toda la atención primaria en general y en particular a los CAC, donde la situación es aún más preocupante por sus características. En todos los centros, al igual que en los hospitales, donde, entre otras cosas, se cierran plantas enteras, caso del Hospital del Salnés y del Hospital Provincial de Pontevedra. Además de la habitual saturación de los diferentes servicios derivada de la falta de personal y médicos, no se están cubriendo las bajas de los facultativos, provocando además de la reducción de servicio que los centros queden totalmente desatendidos cuando el único médico que está de servicio tiene que salir a atender una urgencia fuera del centro, circunstancia habitual y reiteradamente denunciada. Punto 3. En verano la contratación del personal es insuficiente. El horario de atención y algunos servicios en muchos centros de salud, como los de Cambados y San Senso, son insuficientes, mientras que la población del área del Salnés se incrementa de forma considerable debido a la importante afluencia turística. La confluencia de estas circunstancias conduce a masificaciones de consultas, más de 50 pacientes por facultativo y día, la aparición de listas de espera en los centros de salud, la saturación de las urgencias y que las familias tengan que hacer desplazamientos largos para que sus hijos e hijas puedan ser atendidos por pediatras. Punto 4. Tal como denuncian plataformas como SOS Sanidad con la Plataforma por la Defensa de la Sanidad Pública, la falta de personal que el Sergas esgrime como excusa es consecuencia de una total ausencia de planificación y un aumento en la precarización de los contratos del personal, por lo que muchos de nuestros profesionales declinan trabajar en la atención primaria de Galicia, emigrando a otros lugares con mejores condiciones laborales. 5. La inexistencia de PAC pediátrico en toda Galicia y la desacertada decisión política que llevó a que desapareciera el PAC pediátrico de Cambados hace que nuestros niños y niñas no estén adecuadamente atendidos, pues tal como recoge el informe anual del 2017 de la Valedora del Pueblo, la valoración y la atención por un médico de familia a un menor no puede ser algo común. 6. En el año 2017, la Asociación Plataforma Vecinal de San Senso, junto con la Federación de AMPAs Docón, entregaron más de 4.000 firmas tanto al EOXI Pontevedra Salnés como al Sergas. Cara a la consecuencia de un pediatra a mayores para el centro de salud de Baltar y una ambulancia medicalizada durante todo el año para la zona del Salnés. La respuesta del Sergas, avalada por el alcalde de San Senso, Telmo Martín, fue reformar el centro disminuyendo los espacios y aumentando el número de salas sin ver incrementado el personal ni la calidad de las prestaciones sanitarias. En julio, el Ayuntamiento de Ribadumia denunciaba que desde mediados del mes de agosto su centro de salud contaría con una sola facultativa por la falta de personal sustituto que cubra las ausencias de médicos que disfrutan de sus correspondientes vacaciones. A principios de agosto hicieron entrega de más de 300 firmas, mientras el gerente del EOXI Pontevedra Salnés se iba de vacaciones sin recibir al equipo de gobierno ni atender a sus ruegos para que se hubiese corregido la situación en su centro de salud. 8.
En Cambados, el pasado mes de agosto, Siga, siga. gracias, un paciente denunciaba que después de que los médicos del CAP lo habían derivado a urgencias del Hospital del Salnés, tuvo que esperar casi 3 horas a la ambulancia para poder llevarlo al hospital. Y después de que le habían dado el alta, tuvo que volver a esperar otras 4 horas para ser devuelto a su domicilio. Ambulancia en la que iba solo el conductor y sin silla plegable, por lo que tuvo que subir al paciente a pulso. 9. En pleno periodo estival nos encontramos con un centro de salud IPAC en Baltar, en el cual se constatan las ausencias de médicos y enfermeros, llegando la sobrecarga del personal hasta tal punto que 2 trabajadores denunciaron las condiciones laborales en jefatura de trabajo. Por incumplimiento de contrato, pues fueron obligados a hacer jornadas de hasta 21 horas. 10. Tras la manifestación de abril del año 2017, a la cual acudieron, entre otros, el propio señor Telmo Martín y el señor Gonzalo Pita, en vez de haberse incrementado el número de pediatras para tener una cobertura de dicho servicio de 9 a 10, lo que han hecho ha sido aumentar el número de consultas, pero no el de facultativos, por lo cual ahora mismo el área de pediatría presenta más deficiencias que antes, pues cuenta solo con una sola pediatra para cerca de 2.300 niños menores de 14 años y con la única ayuda eventual de un médico de familia. El área de pediatría se ha quedado sin baño infantil y la sala de espera se ha trasladado al pasillo, enfrente de la puerta de entrada y al lado de la mini sala de extracciones. Punto 11. En el año 2017, el PSDG-PSOE denunció la situación de nuestro centro de salud IPAC en el Parlamento, siendo apoyada tanto por BNG y de Marea. Y en este momento actual trabajan juntos en una comisión paralela en defensa de la sanidad pública y de calidad. Dada la gravedad de todo lo expuesto anteriormente, se hace preciso exigir responsabilidades y proponer acuerdos que definan una adecuada gestión de la sanidad pública y atención a los pacientes, por lo que propongo al Pleno de la Corporación la adopción del siguiente acuerdo. 1. El Ayuntamiento de San Senso solicitará a la Consellería de Sanidad la dimisión del consejero de Sanidad, del gerente del Sergas y del gerente del EOXI de Pontevedra Sanés. El fin de las políticas de recorte y desmantelamiento de la sanidad pública gallega. La eliminación de la tasa de reposición y de su fórmula de cómputo. Un plan de estabilidad que permita convertir en interinas todas las plazas estructurales cubiertas con contratos eventuales. Reforzar los dispositivos de atención a las urgencias en los PAC. Un plan urgente de reposición de recursos presupuestarios y de personal. Y otro acuerdo es: el Ayuntamiento de San Senso solicitará al 061 un informe técnico detallado del cambio de criterio de uso de isócronas de las ambulancias medicalizadas y la mejora de las condiciones laborales de los profesionales. Muchas gracias. Muchas gracias, señora González. Ahora tiene que justificar la urgencia. La urgencia está clara. La salud tiene que defenderse ya y se está deteriorando con esta actitud que está teniendo el Sergas desde hace ya muchos años. Bien, pues yo le tengo que decir que desde el Grupo de Gobierno no vamos a aprobar la urgencia de esta moción y le voy a decir 2 cosas fundamentales. La primera, que si tiene tanta importancia para usted pedir la dimisión del consejero, pues esto yo la recibí ahora al principio del Pleno. Como comprenderán, una dimisión se pide, pues estudiando muy bien los temas y otras cosas más que pone aquí. Eso por un lado, porque usted, una cosa tan importante para usted, se la trae así al comienzo del Pleno. Ya explicamos en el último Pleno ordinario que de las mociones con un carácter, a no ser que fuera una cosa que sucedió hoy mismo, que entonces tendría razón, pues se traen como mínimo a la mañana al registro para tenerla y estudiarla y lanzarla, para hacer
una contrapropuesta, pero me doy cuenta de que usted empieza a leer la moción, habla de San Senxo, de la sala de infantil, del pediatra, resulta que aquí no pide nada, pide una cosa genérica. ¿Qué pide usted? No, perdona que estoy hablando yo. Entonces, no está pidiendo nada para San Senxo, está pidiendo un tema genérico. Al 061, la dimisión del consellero, el tema de políticas de recorte gallegas. No, usted se pone aquí, oiga, que se amplíe el Centro de Salud de Baltar, le votamos a favor. No hay ninguno aquí que no quiera que se amplíe el Centro de Salud de Baltar. Que traiga usted más médicos para tal, le votamos ahora mismo a favor. Pero claro, está usted una cosa genérica. Además no entiendo una cosa, te lo digo sinceramente, con todo el cariño, usted dimite del PSOE, que es quien está manejando toda la sanidad a nivel de tal en la calle, resulta que bien usted no entiende nada, no estará votando un puesto a la lista otra vez, pero no entiendo. Hay cosas que no las entiendo, un tema tan serio como es la sanidad. Por lo tanto, desde el grupo del gobierno no vemos la urgencia de esta moción. Y si quiere tal, pues usted puede solicitar un pleno, si se lo firman los compañeros, para hablar un día verdaderamente de la sanidad, aquí de San Senxo. Puede solicitar un pleno, podemos venir aquí, debatir y hablamos de verdad de las necesidades reales que tenemos aquí en este municipio a nivel de los dos centros de salud que tenemos. Vale, si le parece bien, pero nosotros no podemos votar por urgencia este tema, ponernos aquí a debatir una cosa que no... ¿Me permite? Vale. Sí, a ver, diga. Un comentario. Sí, por favor. Vamos a ver, yo no estoy buscando otro hueco en un partido que me he ido. No, pero... Vamos a ver. Yo reconozco las cosas que se hacen bien en un sitio y en otro. Y si no quiero tener que volver a recordarles como ha sucedido con el tema de los incendios, porque ustedes hacen unos convenios, lo firman. En la oleada de incendios de 2017 murieron 4 personas y eso a ustedes les dio exactamente igual. Con la sanidad está ocurriendo lo mismo y les da exactamente igual. Y eso lo hace esta corporación y el PP, que es el que está privatizando la sanidad. Y a usted eso no le preocupa. Hay muertos, pero no le preocupa. Ni a PP ni a SAL. ¿Qué pasa? ¿Que ustedes tienen una medicina privada? O sea, como tienen dinero, pueden llevar a sus niños a cualquier pediatra. Hombre, por favor, que estamos hablando de la salud de los vecinos y vecinas de San Senxo y de toda Galicia y de toda España. Y ustedes miran para otro lado. Pero bueno, ¿de qué van ustedes? O sea, a los muertos les importa nada. De verdad, que me diga, ampliar ¿en qué? Hombre, por favor, sean un poco más respetuosos con la vida. Tanto las que se quemaron en el tema de los incendios de 2017, como las vidas que se están perdiendo por una mala utilización, vamos, no una mala utilización, perdón, porque la sanidad está bajo mínimos, con unos profesionales excelentes, pero que ya no pueden más. Usted abra cualquier periódico, métase en cualquier periódico digital y lo verá, lo verá. Y San Senxo no es una excepción. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Coral. Me le voy a explicar una cosa y no voy a entrar en el fondo de las cosas que ha dicho usted ahí, ¿vale? Bien, no voy a entrar en ese tema porque la sanidad es un tema muy serio. Pero le voy a decir un tema. Yo tengo un seguro privado, pero utilizo la pública porque creo firmemente en la pública. Pero le voy a decir una cosa. También es bueno que si tengo un seguro privado y voy al privado no ocupo una plaza en el público. ¿No entiende? Mucha gente que tiene el privado no está ocupando la plaza en el público. Sí, ustedes ríanse, pero es así, ¿vale? Pues no sé por qué se quejan. Si uno quiere tener un seguro... Yo igual tengo un seguro privado y no fumo. Bueno, pues es mucho perdón un mejor segundo. Un seguro la privado... sanidad pública. Pero perdón un segundo. Yo sé de mucha gente que fuma un paquete diario de tabaco que cuesta 5 euros y yo pago por un seguro 47 euros al mes. ¿Lo entiende? Privado y tengo derecho a muchas cosas. ¿De acuerdo? Por lo tanto, es cuestión de prioridades. Pero un seguro privado, una persona que lo tiene, lo utiliza, pues está dejando más vía libre y desatascando, lamentablemente, con el tema de la sanidad. Y podríamos entrar aquí un debate muy grande. Entonces, no sé por qué está en contra, pero yo, por otro lado, utilizo el Centro de Salud de Baltar, oye, en Montecelo cuando tengo que ir, ¿vale? ¿De acuerdo? Porque creo firmemente en la sanidad pública y en los profesionales pero eso no públicos. quiere defenderla. Pero Ay, no muy bien, sí, ya pero como está. usted suelta con la lengua y tal, los del PP, como pagan el médico privado, que ya estoy cansado de tonterías de esas de tanto ya, porque tanto es... Mire, lo de la sanidad lo están utilizando políticamente, ¿vale? ¿De acuerdo? Sí, señor, y no voy a entrar en... Los Mire, muertos son muertos pero ¿qué pasa? Que no está... Oye, lamentablemente la gente está muriendo cada minuto. Que no le importa, pero sea... Eso lo dirá usted, Claro, pero que los bueno, muertos señora Coral. No es una cuestión Señora política, la González gente Zaba, se muere señora por González falta de Zaba, atención. usted quiere hablar un tema de que a nosotros nos importan los muertos, pero ¿de qué vamos?
Home, por favor, non entre usted en esas... Me parece mentira. Usted é unha profesional como usted, unha licenciada, pero usted de que va? Me está aquí, non me haga a mí hablar, me ha venido aquí de muertos. Por favor. Cuidado, e non quero mezclar el tema, de acuerdo? Me habla usted de los incendios, ¿para qué me está contando? Ya cuando habló, como que murieron aquí en San Senso. 4 personas, empezó usted antes a hablar. Bueno, por favor, que estoy hablando yo. Vale, hombre, ya está bien, utiliza usted muertos, ¿qué pasa? Que al decir muertos aquí nos asustamos todos, ¿lo que pasa? Lamentablemente, fíjese, mire, le voy a contar una cosa, fíjese que lamentablemente lo que pasó estos días con el pobre Julen. Pero usted da cuenta a un país como España, cómo reaccionó y lo que se hizo que somos ahora mismo en el mundo. Estamos sentados por lo bien que lo han hecho. Lamentablemente, pues oye, pues no pudo cogerse con vida. Pero el esfuerzo que hizo, que había que mandar aquí, ahora mismo darle a toda esa gente nuestro apoyo. Y a la familia de Julen, ¿vale? Que es culpa también de los recortes y no sé qué. Mire cómo andáis cachando todo un país. Y los mineros y todo lo que pasó en poco tiempo lo que han hecho. Y somos valorados, cualquier televisión del mundo ahora, desde Norteamérica hasta la China, están valorando lo que hizo España con ese tema. Y no me dio ningún color político de nada, ¿te das cuenta? Eso es lo que tenía que pasar con muchas más cosas, pero no utilizarlo. Y a mí esto de los recortes en la privatización no quiero ni entrar en eso, porque le he estudiado muy bien el tema, ¿sabe? Porque también me preocupó cuando empezaron con el tema. Lo que pasa es que hay quien vive de ese cuento, ¿vale? Y le podía contar muchas más cosas. ¿Qué pasa? ¿Que no hay médicos ahora mismo aquí porque hay muchos en el paro y no los quieren contratar? La Junta tiene el dinero que haga falta para contratar médicos, pero lamentablemente se equivocaron en 2 cosas. Una, que hubo una mala planificación por parte de todos, y segunda, que ahora no hay profesionales, ¿vale? ¿Qué me está contando? Y lo ha dicho el consejero 40 veces. Tráigame pediatras que hay el dinero que haga falta. ¿Dónde los hay? Tráigalos usted. Tráigame una lista. Vamos usted y yo mañana junto al consejero. Al que usted pide la dimisión. Al que usted pide la dimisión, mañana vamos usted y yo a Santiago. Con la lista de los pediatras que tiene usted ahí para que los contraten. O médicos de familia o lo que sea. ¿De qué vamos, hombre? Tanto rollo y tanta leche ya. Bueno, por lo tanto, vamos a... Es que es verdad, señora Cora. A mí utilizar la sanidad políticamente me da la vergüenza. Vale, del PSOE, del PP y de todos. Es una vergüenza. Es jugar con la gente. ¿Entiende? Sí que me da vergüenza. No que Pero qué es la vergüenza de que me... Mire, no me hable del tema hasta, que tiene usted un bueno, no lo tiene, que no es del PSOE, es verdad. Tenemos un presidente en España, ya le contestó el señor Maduro. Usted me dice a mí elecciones, usted como un tronco con pero que vamos, aquí, qué país este. Por favor, Pasa que usted ahora, lamentablemente, el PSOE no tiene representación. Espero que la próxima elección la tenga, por lo menos un partido importante de gobierno como es el PSOE. Bien, y que haga las cosas mejor, que no pase lo que le pasó. Entonces vamos a votar la urgencia o no tal. Votos a favor de la urgencia. 5. Votos en contra. Abstenciones. Una abstención. Muy bien, queda rechazada la moción. Siguiente moción. La urgencia, sí, ya está. Entonces queda rechazada la moción. Bien, entonces ahora la siguiente moción, ¿qué es? Ahora va también a leer la... pero es conjunta. A ver, entonces, bueno, hai unha moción conxunta do bloque da señora Vanessa Rodríguez. Quen fai lectura da moción? Señora Rodríguez, ten a palabra. Sandra Fernández Agraso, con DNI tal, como concelleira do Grupo Municipal Bloque Nacionalista Galego, e Vanessa Rodríguez Búa, con DNI tal, como concelleira nunha escrita do Concello de San Senso. Presentan ante o Pleno da Corporación Municipal a seguinte moción. En xuño de 2015, recén chegadas ao Goberno, atopámonos cunha xestión do Servicio de Axuda ao Fogar catastrófica, que inclusive tiña provocado a apertura dunha inspección por parte da Consellería de Traballo. Esta é a situación que herdamos da anterior xestión do Servicio polo PP de San Senso. Atopámonos, como decíamos, un servicio no que, a pesar de que documentalmente todas as traballadoras tiñan as mesmas condicións laborais por contrato que cantos días de traballo, a realidade era que na práctica non se cumpría esa igualdade que existía nos contratos, provocando unha desigualdade entre as traballadoras. Ademais, o non existir suficiente persoal xerábase un exceso de horas traballadas por parte do persoal para cubrir as baixas e vacacións do resto das traballadoras do servicio. Nalgún caso, incluso, no mes de xuño de 2015, algunha traballadora xa superaba o seu horario laboral en máis de 120 horas. Todo ello repercutía nun deficiente funcionamento do servicio, a pesar dos esforzos das traballadoras, chegándose a unha situación insostible tanto para as traballadoras como para os usuarios.
De aí que as traballadoras presentaran unha denuncia ante a Inspección de Traballo, inspección coa que nos atopamos nada máis ocupar os nosos cargos de Concelleira de Servicios Sociais e Concelleira de Persoal. Ante estes feitos, decidimos reunirnos coa Inspección de Traballo, que, atendendo o recento cambio de goberno naquel momento, nos concedeu un prazo de 2 meses para solucionar a situación das traballadoras e traballadores do servicio. Como primeira medida, decidimos convocar unha mesa de negociación coas representantes sindicais das traballadoras, na que se acordou implantar un sistema de quendas, polo que se igualan as condicións horarias de todas as traballadoras do servicio de acordo co establecido nos seus contratos. Conxuntamente, con esta medida, creouse por primeira vez, ademais, unha bolsa de emprego para incorporar un listado de traballadores que puideran cubrir as baixas vacacións e demais incidencias imprevistas que puideran xurdir, para que o servicio non se vira interrompido en ningún momento, nin que as traballadoras tiveran que facer máis horas das que lle correspondían. A bolsa tamén nos permiteu devolver o exceso de horas ás traballadoras que a desastrosa xestión do PP lle obligara a ter que facer as sabendas de que non lles poderían pagar, xa que a posibilidade de pagar esas horas extras estaba vedada naquel momento pro plan de axuste, que este Concello tive que sufrir pola lamentable situación económica na que nos atopábamos por entón como consecuencia das sentencias judiciais e demais débedas que as políticas do PP supuxeron para Sanxenxo. Tras as medidas levadas a cabo polo goberno tripartito, o funcionamento do servicio mellorou considerablemente e arquivouse o expediente por parte da Inspección do Traballo a considerar que se lle dera unha solución acorde a dereito. Meses despois, produciuse o cambio de goberno e, curiosamente, o PP que tanto criticara a auditoría de todo o personal do Concello levada a cabo polo goberno tripartito tardou tan só 4 meses en solicitar pola súa parte unha auditoría da xestión do servicio de axuda ao fogar, véndose incapaces de manter o bo funcionamento do servicio. Tras obter o resultado da auditoría elaborado pola empresa CIGESOC, con data 28 de febreiro de 2018, o actual goberno de Sanxenxo convocou unha mesa de negociación na que non só non se negociou nada, sino que tamén se lle ocultou aos traballadores o resultado da auditoría realizada. Tras a reunión, o grupo de goberno impuxo de forma unilateral un sistema polo que as traballadoras pasarían a facer unha garda cada 19 días, na que terían que estar disponibles para cubrir imprevistos a pesar de estar no seu día libre e sin recibir ningún tipo de contraprestación a cambio. Esta imposición do goberno de Sanxenxo supuxo a presentación dunha demanda por parte das traballadoras contra o Concello, a cal foi resolta por sentenza do 22 de outubro de 2018 do Xulgado Social número 4 de Pontevedra, na que se lle dá razón aos traballadores e traballadoras do servicio e se condenou o Concello a ter que repoñer as traballadores e traballadores afectados nas súas anteriores condicións de traballos, por un defecto na convocatoria da mesa de negociación que deixou desprotegidas a estas traballadoras. Con posterioridade, o Concello, a pesar da sentencia, volveu a convocar unha nova mesa de negociación na que de novo non se negociou absolutamente nada e se impuxo de forma de novo unilateral o criterio do goberno actual de instaurar o sistema de gardas cada 19 días nun día libre das traballadoras e sin ningún tipo de contraprestación. Ante esta situación, xa se produciron varias protestas por parte das traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, incluindo concentración ás portas do Concello co lema de non os abusos de Telmo Martín contra os traballadores do SAF, que desgraciadamente non tiveron resposta alguna, nin por parte do alcalde, nin do concelleiro de personal, nin da concelleira de servicios sociais. Por todo elo, solicitamos ao pleno da corporación a adopción do seguinte acorde. Solicitamos que se convoque de novo a mesa de negociación e que se nos permita a asistencia ás concelleiras Sandra Fernández Agraso e Vanessa Rodríguez Búa para colaborar desde a experiencia que nos deu afrontar como concelleiras delegadas de áreas de servicios de personal e servicios sociais a situación de desastre organizativo que nos atopamos, no que logramos chegar a acordos cos traballadores deste servicio que redundaron na mellora do funcionamento do mismo. Nada máis. Simplemente considero que isto non debería nin ter que justificarse a urxencia. Entendo que hai desaprobar, non? Está justificado, justifico un pouco máis. Están elas aquí e que, polo tanto, por respeto ás traballadoras, vamos a estar, non? Sí, bueno, por respeto ás traballadoras xa pude atendelas antes, pero, bueno, efectivamente, polo menos non faltar yo. Despois falamos, non se preocupe, usted cae aquí para algo. Bien, entonces, bien, pues vamos a aprobar a urxencia por unanimidade, entonces, vai por unanimidade? Queda aprobada a urxencia por unanimidade. Debata ahora aí a... A ver. Vale, pois simplemente o que decíamos antes, que ante esta situación na que por parte das traballadoras se verbalizou e incluso se fixo unha serie de reclamacións por parte do alcalde deste concello, non se atendeu a reclamacións feitas polas traballadoras, nin se respetou os cauzos que marca a lei para levar a cabo as mesas de negociacións, pois con todo os
trámites que marca a lei. De feito, temos unha sentencia do xulgado social no que sería efectivamente eso, que non se respetaron os trámites previstos. Como xa adiantábamos hoxe no pleno, se falaba no seu día que cando se pideu a auditoría de personal, que o tripartito pideu unha auditoría de personal, que eso non valía para nada, tal, atopámonos agora que 4 meses despois de chegar xa se solicitou tamén por parte do goberno que está agora gobernando unha auditoría, pero dedicada exclusivamente a este servicio. O resultado desa auditoría, o que ven dicindo é que hai varias alternativas para mellorar o servicio, pero si é certo que unha das iniciativas que propón é o feito de establecer estas guardias cada 14 días, pero con unha serie de condicións que curiosamente non se aplican, porque supoño que despois a compañeira relatará con máis dedicación. Pero o curioso é que por parte do goberno só se leou da iniciativa a parte que lle interesaba, deixando un apartado que consideramos de gran importancia. En canto a sentencia, simplemente decir que por parte do Concello entendo que non se volverá a producir os argumentos que se fixeron nese momento, que incluso a propia sentencia califica de absurdos, dicindo que a implantación do sistema de guardias de disponibilidade para as trabajadoras, como se pretenda, viña a supoñer unha mellora, porque de estar de guardia durante 365 días ao ano as traballadoras pasaban a estar de guardia tan solo unha vez cada 18 ou 19 días. Este tipo de argumentos que foron os que o Concello manifestou no seu día ante o xulgado e que a propia sentencia califica de absurdos, entendo que non se volverán a repetir nesta sede. Por lo tanto, creo necesario volver a convocar unha mesa de negociación na que solicitamos a participación para poder colaborar, para poder chegar a un acordo que entendemos que debería pasar por unha solución na que as traballadoras puderan participar e estuveran de acordas, que probablemente sería o mellor manter este sistema, pero non obviando parte da proposta que fai a propia empresa que vostedes contrataron para facer a auditoría importante, que é un matiz que eu creo que cambiaría tamén a oposición por parte das traballadoras. Dous matices que, bueno, para non ocupar eu todo, xa que é unha moción feita entre as dúas, pois doi o paso á compañeira Sandra para que ela relate o resto da moción que aprobamos. Sí, claro, continuo coa cousa como afirmar o digo eu, como queira, non? Certamente, como ben relataba a moción, que é unha moción de feitos cronolóxicos, certamente os problemas laborais do SAP levaban inquistados moito tempo antes de chegarnos, como ben di a moción. Nos primeiros 6 meses do ano 2015 houve moitas traballadoras que superaron amplamente as súas horas efectivas, ata en ocasión máis de 140 horas que logo hubo que devolverlle. Hai que recalcar dúas cousas. Unha, que a pesar de esa pésima xestión do SAF nos anos anteriores que provocaron esa denuncia en Inspección de Traballo, os usuarios sempre estiveron ben atendidos grazas á profesionalidade e á voluntariedade das traballadoras naquel momento. E dúas, en honor á verdade, hai que decir que a xestión deste servizo é moi complexo. Seguramente é o servizo que máis difícil de facer as quendas de todos os servizos que ten o Concello é este. Non por dificultade, nin o mellor por perigosidade que poden ter outros servizos, sino por o tema dos horarios. E para que o mellor a xente que este aquí o entenda, cada traballadora ten o seu horario, é dicir, cada traballadora está un número de horas semanais contratada, non teñen un horario igual. Pero ademais algo tan disparo como unha que está 27 horas e media, outra 24, outro 20, outra 37 e media. Entón é moi complicado facer quendas cando non é proporcional os horarios das traballadoras. E logo, outra cousa moi importante, que cada usuario ten un horario distinto, con unha duración de servicio distinto, incluso en días distintos. Hai usuarios de fin de semana, hai usuarios de semana, hai usuarios que a mellor solo se van un par de días. Todo isto é según demanda ou según, dependendo se é dependencia ou de libre concurrencia, ou según nos traslada a dependencia da Xunta de Galicia. A parte desto, incluso na propia dependencia e así, incluso nunha inspección que huera cando era conselleira, se fixo saber que é o propio usuario que ten que demandar ese horario, é dicir, incluso para facer unhas boas quendas, o propio Concello non pode dispoñer do horario como queira durante o día, senón que ten que depender do horario que lle dá a Xunta de Galicia para poder facer ben esas quendas. Por lo tanto, hai que decir que non é nada fácil, é moi complicado ese servicio e, efectivamente, bueno, non
as accións que dá foron accións que incluso estuveron algunha delas en riba da mesa cando foi a nosa negociación que les votamos por algúns motivos moi evidentes. O que sí xa non nos gusta é que se faga unha lectura torticeira da auditoría por parte do Goberno, obviando de forma intencionada a frase máis significativa da opción que recolle o Grupo de Goberno como mellora para ese servizo. É dicir, no tema, como ben decía a compañeira Vanessa, no tema das días de estar de garra nos días de libranza, é dicir, que estén de garra nos días que son libres para elas, teñen que estar disponibles, non poden salir do Concello, teñen que estar pendentes do teléfono en todo momento, e o propio auditoría que manda facer o Goberno a liña de abaixo con hai que tener en cuenta que el establecimiento de un sistema de disponibilidad debe contemplar algún tipo de contraprestación para las trabajadoras del servicio. Por lo tanto, hasta a propia auditoría di ben claro que non se pode pedir eso a cambio de nada. O segundo convenio colectivo para a actividade de axuda no fogar na Comunidade Autónoma de Galicia tamén di que a disponibilidade terá sempre carácter de voluntariedade, a un requerimento que se poida producir dunha situación de emerxencia específica, é dicir, emerxencia non con algo que sepas días con anterioridade e como sabes que esa persona vai estar disponible, se non tomes medidas para ese día. Entón, falase de algo urxente, incluso dá datos e minutos en ese convenio, sendo o tempo disponible non computable a efectos de xornada ordinaria, computándose como horas extraordinarias e, polo tanto, remuneradas. Nunca unha decisión unilateral dun grupo de goberno debería ser contrario a un convenio colectivo asinado na Comunidade Autónoma de Galicia. Desde logo, estamos todos de acordo que é preciso un estudo para levar a cabo outras accións que den solución. E como ben comentaba Vanessa, nos estamos dispostas, dentro da nosa experiencia vivida nese ámbito, porque lle podo asegurar que o servicio que recollimos estaba nunha situación de un deterioro brutal, para colaborar e chegar a acordos. Sí, señor González, señora Gis. Sí. E despois a señora González. Me gustaría que una crítica a unha cousa, que non traballen en asuntos sociales, non teño a experiencia que teñen aquí a señora Sandra e a señora Vanessa que levou o tema este. Sí que é verdade que polo que vi na prensa, polo que me contaron, pues basicamente sí que hai un problema aí. Parece ser que é complexo, como dice a señora Sandra, e que, bueno, seguramente xa dicen cando foron os presupuestos que a partida que pusieron de asuntos sociales, non sei se pusieran que aumentaban 50.000 euros, non sei como era que dicen que ten moito máis, pero indo o tema este, a mí gustaría que me clarificara o Concello, porque aquí, polo que di a moción, hai a sentencia esta do xulgado que condena o Concello a repoñer as traballadoras afectadas nas súas anteriores condicións. Sin embargo, o Concello despois decide que non e sigue facendo o que non debía, dentro do meu punto de vista. E me quero que me clarifiquen, porque se ten unha sentencia de xulgado, porque o Concello fai isto, sobre todo cando sabe que está repercutindo a xente que está traballando nas súas condicións de traballo. Entonces, eu non necesitei unha sentencia judicial, porque ahora o que o señor Termo me están dicindo aí que estaban as cousas funcionando de alguma maneira, estaban funcionando ben, porque agora volveron ao de antes, e por eso ten esas protestas seguramente, esas historias. Non vin alguna nota de prensa, é un tema bastante, non sei, os asuntos sociais aquí en Sanxenxo funcionan bastante, eu creo, pero creo que non hai medios nin xente suficientes. Pero o que eu tenho que facer é mellorar iso. En vez de meter tantos millóns en outras cousas, a veces con poñer aí un pouquiño, fanse moitas melloras. Eu non entendo por que non están a facer. Pero, bueno, que me clarifique, por favor, o xulgado, despois de dicir, non, o xulgado dixo isto e nós facemos outra cousa. Moitas gracias, señora González. Sí, a mí me parece alucinante lo que estoy oyendo. Yo de este servicio tengo poco conocimiento, pero por lo que han explicado, muy bien explicado tanto Vanessa como Sandra, me parece alucinante que haya una sentencia a favor de las trabajadoras y el Concello vaya en contra de esa sentencia y de los intereses de las trabajadoras. A mí eso me parece, vamos a ver,
se tiene que estar del lado de la legalidad, y más del ayuntamiento y el señor alcalde. Entonces, también estoy con el tema de que, bueno, de que dice Roberto, que me lo explique, pero desde luego, tal y como viene aquí, es impresionante. De mal, claro. Gracias. Muchas gracias por explicar todo eso. Vamos a dar la palabra al consejero do Goberno de Asuntos Sociales, a señora Freire. Bueno, boa noite a todas as persoas que nos acompañan. A mí tamén me encantan os feitos cronolóxicos e a verdade é que esta moción podería haberla feito eu estando na oposición, pero si estuvera na oposición, por exemplo, ahora mismo podería haber feito esta mesma moción, porque me dicen aquí que a señora Sandra Fernández Arcadraso se atopou con unha inspección de inspección de traballo cando ela chegou ao goberno. Bueno, pois eu tamén me encontrei con unha inspección cando cheguei ao goberno. Mira que cosas tiene la vida. Que me decía, era unha inspección de servicios sociais, e me decía cousas como que, o sea, é de maio, a acta de inspección de servicios sociais do mes de maio, vale? Que me decía, do maio de 2017, cando nos chegamos ao goberno, pois encontramos esta acta tan curiosa, a que eu tuve que pedir á Xunta de Galicia un plazo, unha prórroga, para poder contestarlle e poder correxir a cantidade indecente, vale, de defectos que tiña o SAF, entre outros servizos de servicios sociais, pois tamén pedi unha prórroga para poder contestar e poder modificar pois, as deficiencias coas que me topei. Como ben decía que me encantan os feitos cronolóxicos, vou a facer solamente un pequeno resumen, vale? O SAF, cando a señora Sandra Fernández Arcadraso chegou ao goberno, tiña 2 turnos, vale? Un de luns a vermes e outro para os fins de semana e imprevistos. En decembro do ano 2015, Sandra Fernández Arcadraso, con esta inspección de traballo que ela se atopou, que tiñas unha serie de deficiencias, son coñecedora, e había que correxir, tomou unha decisión que me parece ben, que non discuto, e que, bueno, que está ben, que algo hai que facer, non se pode un quedar quieto, non? A súa solución, entre outras moitas, podía ser correcta ou non. Eu non vou entrar en eso, non vou entrar. Pero arrojou unha serie de consecuencias. E esas consecuencias desa quenda que se estableceu son as que arrojou esta acta de inspección de servicios sociais. Este servicio tan complexo que, como me meta a analizar moito, xa non vamos a entender nada. Pero, bueno, vou vos explicar. Entre as deficiencias que topaba, a min unha que me resulta pero moi significativa, sobre todo tendo en conta cal é o obxectivo do SAF. O obxectivo do SAF é mellorar a calidade de vida das persoas dependentes ou con dificultades de autonomía. Bueno, pois, nesta acta nos dicen, constátase que a entidade, o Consello de Sanxenxo, conta cunha lista da garda de 16 persoas. Cando eu cheguei, isto era maio, había 21. Bueno, había máis, pois estáse prestando servizo con inferioridade á intensidade concedida, non contan con disponibilidade horaria do persoal de auxiliar de atención directa, non contan cun protocolo de sustitucións, bueno, entre outras. Que pasa cando se elimina o sistema de turnos? Vale? Que os imprevistos que se cubrían con ese personal contratado especificamente para fins de semana imprevistos desaparece, co que non temos unha maneira áxil de poder cubrir incidencias cando se presentan. E temos que contar sempre que estamos falando de persoas dependentes. Non podemos deixar unha persoa sin atender o día seguinte, porque non é un xardín que pode esperar, non é unha obra, son persoas. Nadie quedou sin atender nunca. Por favor, silencio. O que iba a decir a continuación, antes de que se adiante o público e se altere, é que sempre se respetou as persoas e se cubriron todos os servicios coa disponibilidade das persoas que traballan nese servicio. A que eu sempre
eu digo, o dixo públicamente no seu momento e seguirei no dicindo sempre, son boas profesionales e prestan o seu traballo dunha maneira máis que aceptable, o sea, máis por riba moitas veces do que deberían facer. Pero cal é o problema? Que nos temos que organizar o servicio, temos que ter sempre previsto o que poida pasar. Vale, nos, cando vimos todo isto, bueno, claro, tiñamos que poñerlle unha solución e nos puxemos a traballar. E contratamos unha empresa, vale, unha empresa que nos analizara o servizo especificamente este e detectara as debilidades. Nos xa as víamos, é dicir, non se pode estar improvisando, non sabíamos cales son as debilidades, pero que non lo dixera, por se non estábamos no certo. Esta empresa nos dou uns resultados que nos pareceron acertados e se puxeron en marcha. Quero aclarar agora mismo o do xulgado. Non é así como estades pensando. As medidas que se impuxeron, elas demandaron e gañaron porque se consideraba unha modificación sustancial das condicións de traballo e, polo tanto, había que negociar esas medidas. Non quere dicir que sean non legales, sino que había que negocialas. Ben, había que negocialas. Ben, puxémonos, montamos unha mesa de negociación para negociar con elas esas medidas. Acudiron, vale, pero non truxeron ninguna proposta. E, de feito, a última mesa de negociación ni siquiera acudiron. E quedámonos sentados aquí o señor concelleiro de persoal, o técnico responsable e máis eu, esperando por elas. Esperando por elas. Ni fixeron propostas, ni viñeron á última mesa de negociación. Eu sei, vale, sei das dificultades, sei dos problemas que pode colevar este servizo, a propia concelleira Sandra así o dixo, pero un goberno que sea responsable, vale, non pode nin pode deixar de organizar o servizo, nin pode facer un mal aproveitamento dos recursos. O do resultado da auditoría, porque aquí dice a señora Sández Agraso que dice que había que devolverlle horas porque estaban traballando demais, e isto, é lógico que non se pode permitir, e me parece ben que houbera posto as medidas concretas para solucionalo, pero que tampouco se pode permitir desde un goberno que xestiona cos cartos de todas as persoas é que a auditoría nos diga facendo un cálculo de horas que están deixando de traballarse 40 horas semanales, que é unha persoa a xornada completa. Eso entre outras moitas cousas. Nos creo que o estamos mellorando bastante, correxindo as deficiencias do sistema implantado, mellorando a calidade de vida das persoas e non facendo nada que non estea axustado a dereito. Aquí nos piden no seu acordo, e por iso lle teño que pedir aos meus compañeiros de goberno que voten en contra desta moción, piden que se convoque de novo a mesa de negociación que nos permita a asistencia das concelleiras para que, dentro da súa experiencia, nos axuden a mellorar ou a correxir a situación de desastre organizativo que nos atopamos. Mira, nos cando chegamos non estaban ni siquiera facendo as visitas de coordinación, estánse facendo 2 visitas de coordinación ao ano ao domicilio de todas as persoas, que nos permite detectar as incidencias. E despois, dice que desde a súa experiencia, queren axudar. Eu, aparte da acta que dixen que me topei noutra cousa, cando cheguei ao goberno, que foi unha sentencia de despido improcedente para unha traballadora do SAF que foi o Concello obrigado a readmitila. Eu, sin entrar nas condicións persoales da víctima do despido, sin entrar en eso, nin nada máis, nin en dimes e diretes,
Solamente sei que tuvemos que reorganizar o servicio para darle o seu posto de traballo a esta persona que había sido despedida de maneira improcedente. Entonces, ¿de qué organizaste ti se pide? Por favor, por favor. Si vinieron personalmente a pedir su máis... A ver, por favor. Telmo, somos... Haga el favor, que si no le tengo que mandar a retirar del salón. Por favor, silencio. Entonces, como ben decía, tuvemos que reorganizar e dar cabida a esta persoa que había sido despedida, e dice que elas nos queren axudar na mesa de negociación. Hombre, nunha mesa de negociación, cando se convoca, o lógico é traer propostas e negociar, vale? O que non se pode non traer propostas e despois queren negociar. Hai os plazos, eu penso que os plazos, os procedimentos, pois deben cumplirse. Os tempos son para cada cousa. Eu pediría, por favor, un pouco de coherencia, de concreción, non, un pouco máis de coherencia no que se pide, sobre todo, diciéndonos a propia conselleira Sandra as dificultades deste servicio. Eu, a verdade, que me sorprende moito, ou non me sorprende, que ela traia esta moción despois do que pasou e do que ela mesma conoceu co servizo de axuda a domicilio. Creo que non todo vale en política. Eu creo que non todo vale. Pero, bueno, alá cada un coas consecuencias, sobre todo, porque cando un dice ou promete algo, despois, normalmente, o debería cumplir. Pero, bueno, cada un que tome as consecuencias do que dice e que actúe en consecuencia. Gracias, igualmente. Moitas gracias, señora Freire. Sí, señora Rodríguez. Literatura para un lado, literatura para outro lado. Eu creo que os políticos temos que empezar a mentalizarnos lo que temos que ser útiles. Entonces, vir aquí uns a contar unha película, outros a película non soluciona nada. O que se está pedindo aquí é claro. Se está pedindo que se volva a reunir a mesa de negociación, porque na outra non fixeron proposta. Bueno, pois agora faría unha proposta, e se nos deixades acudir, incluso poderíamos levar unha proposta a nós. Unha proposta que, además, se axustaría o que marca a lei, que sería, pois, por exemplo, podría ser unha solución, habría que falarlo con elas, pero podría ser unha solución ás quendas cada 19 días dentro dos seus días libres, sempre cando foran voluntarias para os traballadores que aquilo quixeran, e remuneradas. Porque hai unha diferencia, esta solución daquela nos desbotámola, entre outras cousas, porque tiñamos unha cousa que vos non tendes hoxe, que era o impedimento de poder pagar calquer tipo de horas extras a calquer traballador deste concello. Impedimento que hoxe non existe. Polo tanto, se poderían incluso considerar estas horas como horas extras e remunerarlas ás traballadoras do SAF, igual que se lle remunera a outro tipo de traballadoras deste ayuntamiento. Polo tanto, en vez de estar aquí a debatir que non fixo mellor ou que non fixo peor, o que debemos estar a debatir é: vaise facer outra mesa de negociación, sí ou non? Cal é o problema de facer unha nova negociación? Por que o Concello de Sanxenxo non se quere sentar de novo coas traballadoras do SAF? Non se quixeron sentar unha primeira vez, tuveron unha sentencia e tuveron que sentarse unha segunda vez. Por que non se pode ser unha segunda por culpa do Concello? Por que non pode haber unha terceira hora? Por que non lle queredes evitar un pleito a este Concello? Porque probablemente esta situación, se seguides na tesitura na que estades de non escoitar as traballadoras, acabarán un novo pleito. Por que de unha vez por todas o PP non se preocupa de non facilitar máis pleitos a este Concello e sentarse de novo a negociar? Nada máis, é o que se está pedindo. Sentarse de novo a falar. O principal que temos que facer é escoitar a xente e non impoñer as cousas. Sentarse a falar é o que se está pedindo. E se votades que non a esta moción, o que estás facendo é negarnos a falar cos traballadores para chegar a unha solución que non é tan complicada chegar a esta solución. Que é máis, o propio informe que tuvestedes nas vosas mans xa vos lo indicaba, e ainda así omitístedes esa parte. Pois o único que se está pedindo é sentarse a falar, nada máis. E de feito é perfectamente acorde a normativa que acudéramos a mesa de negociación, porque como supoño que sabedes, en calquer mesa de negociación pódense incluso, ainda que non sean concepto de concelleiras, sino levar asesores, chamanse asesores por lei, pero pódense levar calquera persona que se considera oportuna, co cal a entrada na mesa de negociación ten un perfecto encaixe na normativa, co cal tampouco é ningún impedimento. O único que se está pedindo é dárselle voz ás traballadoras para aforrarlle un pleito a este Concello. Nada máis, é para conseguir que as traballadoras se lle respeten os seus dereitos e un funcionamento
o cal vai redundar efectivamente na millora do funcionamento para todos os usuarios deste Concello. É o único que se está pedindo, que se volva a reunir a mesa de negociación para que se poidan facer as propostas que se consideren oportunas, nada máis. Se vos negades algo, é simplemente eso, a escoitar. A ver, sí. Bueno, pero bom, e piden unha cosa e está. É que non é tan complicado todo isto. Podemos estar aquí toda a noite, pero... A veces é curioso como se contan as cousas, non? Resulta bastante curioso. Resulta que vostede fala de que cando cheguen eu había efectivamente unhas traballadoras de non saberlas e outras de fin de semana. E a mí se me ocorreu así, facer quendas, o que vostede obvia é que antes o Partido Popular, onde hai tres compañeiros que estaban no anterior goberno, antes o Partido Popular tiña as traballadoras co mismo contrato, están todas contratadas de luns a domingo, en donde había algunhas que traballaban de luns a venres, non sei por que criterio, e outras que traballaban todos os fins de semana do ano, imprevistos, baixas, vacacións, así, a destaco, que se dice. Entón, evidentemente, como comprenderá vostede, esa situación, hombre, moi legal non é, e moi xusta tampouco. Por eso se cambiou e se fixeron as quendas. Son quendas complicadas, que xa o dixe. Nada mellor que nos pasamos por ese posto para saber que son quendas complicadas polo que dice, porque cada traballadora ten un horario distinto, cada usuario ten un horario distinto, e é moi complicado, nadie está dicindo que sea fácil. Agora ben, se vostede o que quere beneficiar a unhas sobre outras, como fixeron os seus anteriores compañeiros, digo públicamente, senón evidentemente va a ter que seguir sendo por quendas o máis igualitarias posibles para todas. Cando eu cheguei tamén, o que pode dicir é que, estando tamén tres compañeiros de vostede nese goberno, había 4 personas que levaban, claro, é que o tema de decirlo así é moi complicado e moi fácil e, non, é que vostede non se atopou a ninguna persoa con ningún contrato irregular, sí. Persoas con contratos por obra e servizo que levaban máis de 3 anos, dos cales un foi o despido improcedente. Non despidín improcedentemente a nadie que estuvera en plantilla. Cuidadito, No, cuidadito no. Porque senón vostede está faltando a verdade. Esa señora non estaba en plantilla, esa señora era do persoal que, por certo, ademais, a baixa dunha, se non recordo mal, a baixa definitiva dunha persoa por incapacidade, esas horas se repartiron entre unhas persoas por un contrato de obra e servicio. Eso foi así. Por certo, as outras traballadoras, a esta hubo que readmitila, pero as outras traballadoras non están en plantilla, tuveron que pasar a bolsa, porque era o legal, pasadas a bolsa. Solo que as circunstancias persoais de esa persoa, pois mira, conseguiu que un xulgado a readmitise. E non vamos a entrar en máis detalles porque entraríamos en algo persoal. Cando vostede di que o que hai que mellorar é a calidade da vida das persoas, estamos todos de acordo, pero estará conmigo en que as traballadoras non son persoas, non? E outra cousa, mandou vostede facer o día 19 do 12 do 2007 un informe sobre xestión mixta, é dicir, privatizar unha parte do servizo. Esa é a solución que vostede dá? Espera, un momento. Señora, ¿quién sabe o que dicir? Sí, vamos a ver. Calquer traballador, que sobre todo se traballa en Concello, calquera, o que non pode facer é traballar e non cobrar. Entón, iso aí sí que dou totalmente a razón. As empresas sociais, se están facendo, están poñendo eso de 19 días, unha guardia, e ao final son ese non ia traballar sin cobrar. Básicamente para non pensar gastos. Pero aquí, señor Telmo, vostede, que ten, falabas antes de que hai remanentes de tesorería positivo, falou de 1,5 millón de euros que non se gastou para pedir crédito, pero hai moitos millóns que ahora por aí capos. Estou totalmente seguro, pero totalmente seguro, que se usted quere, saca unha partida onde sexa e contrata a alguén ou paga as horas a que nos ten que pagar, e eso solucionase, si quere, mañana, si usted quere. Eso sabe o ben. Pasa que outra cosa que aparte de todo isto, por lo que estou vendo, por lo que escoitín no público,
experto no campo, como a señora conselleira de Asuntos Sociais de agora, a de antes, e a señora Vanessa que va a personal. E non sei isto ao pé, non? Porque isto acaba de chegar fai 15 minutos. A explicación esta, todo o que está pasando aquí, máis ou menos, coñecía por riba. Pero non sei un tringo da cuestión, nin esa xente que se despiden, en todo, como dicen que é tan complexo, que ainda nin ustedes, eu creo que entenden ben, pois logo deixo que sea complexo, ustedes son os expertos. Pero se lle digo, ustedes falan de que cando se reuniron na segunda mesa esta, que por lo que escutín aí que xa non hubo ni negociación. Entón, eu creo que hai unha tirantez, seguramente entran temas xa, incluso a nivel persoal, que unha persona non cuadra xa non ten que falar con ela, creo que é un erro, se é así. Creo que a concelleira, é verdade que a xente ten que ter propostas, pero a responsabilidade do concelleiro do alcalde é dar solucións aos problemas, e se non llos dá e non o busca, pensa que llevan a solucionar os problemas aos traballadores, creo que está equivocada a concelleira Silvia Freire. Considero tamén, por outro lado, un oportunismo o que aquí piden a señora Vanessa e a Sandra, pero mira, son tan bo que vou votar a favor, porque, claro, hai eleccións, entre outras cousas, aparte que hai que solucionar os problemas, tamén é verdad que isto queda moi ben de cara a galería, non? Vamos a arreglar os problemas, porque poñémonos aquí, pero sí que é verdad o que di, son xente que teñen experiencia, aparte de a señora Vanessa é unha abogada que conoce ben todo isto, seguramente, e a señora Sandra estuvo aí, e considero que se poden algo, que si se pode fazer, como acabei de mencionar que pouco a señora Vanessa Rodríguez, pois a mí non importa, se aportan a cousa mellora, pero eu remato dicindo, e creo que isto é moito máis fácil, non creo que faga falta ni asesores, eu creo que aquí que hai que facer é seguramente poñer un poquito máis de dinero donde hai que ponerlo, que son asuntos sociales, que non hai. Se está poniendo dinero en muchas otras cosas, se gastan muchos millones en otras cosas, que queda muy bien, pero es que asuntos sociales, como antes hablamos del cambio climático famoso, pues asuntos sociales, la gente mayor, es otro de los grandes, no problemas, son más mayores, pero otro de los grandes desafíos que tenemos a nivel social y a nivel ayuntamientos, y los centros de día, justo esas cosas, porque eso viene. Entonces, si no hay gente suficiente, si no hay dinero suficiente, puedes hacer las briguerías que quieras, que no te van a salir las cuentas. Y yo lo que estoy viendo es eso, que por mucho que se intenta hacer, hay mucha demanda y el personal que hay no da. Entonces, eso solo se soluciona o contratando gente, o la gente que vaya, le pagas más horas y punto. Y ya está. Y eso sería la solución. Y usted, señor Termo, que es sabe mucho de gestión y muchas cosas, sabe que ese dinero, si quiere, lo quita. Outra cousa que é como se o quedou. Se non o fai, o problema que vai ter é que esa xente moi xente. As eleccións vai en maio, pois usted sabe o que fai. Como non paga nada, aseguro que seguramente que vai a repercutir negativamente. A señora González Zaba. Bueno, pues yo sustancialmente estoy de acuerdo con Roberto Carlos. Creo que las sentencias judiciales están para cumplirlas y creo que hay que meter dinero porque la gente no puede trabajar sin cobrar. Claro, es que es normal, hombre. Entonces, aunque yo sé que la concejala Silvia Freire, pues bueno, pues es un tema difícil y todo eso, creo que usted dice que se sentaron a la mesa de negociaciones y ellas no trajeron ninguna propuesta y usted les propuso algo. Sí, trabajar sin cobrar. A ver, por favor, que remate usted, señora González, termine, perdón. Eso, trabajar sin cobrar va a ser mejor. Gracias. Eso es mucho. Sí. Para ver, oiga. Vamos a ver. ¿Terminó usted? Sí. Eu estou sendo un pouco, pero eu que non estou dispuesto a andar con estas tonterías, Ahora que veña outra moción ás 12 da noite aquí tedes intentado, é un pouco cachondeo isto, eu non paso por estas cousas, eu te digo claramente, non está pintado, si, ás 12 da noite. Non, pero é que non me parece serio que están dando as mocións, como pode comprobar todo o mundo agora, sin ver ni nada, isto non é un cachondeo, Se estades todo o día rascando, non estou, Porque non van, así, lo digo seriamente, perdónanos. ¿Pero esto qué es? Oiga, ¿usted cuando tenía esta moción? ¿La fue a escribir o no se la mandaron ahora? Pues si la tiene al principio de todo, la entrego, hombre. Y se la doy al compañero, la debatimos, la ley, ¿esto qué es? ¿Esto es serio? A las 12 le traen una moción ahora para debatir. Mira, Sandra. Venga, termine usted, por favor, el remate de la moción de la
del SAP. Por favor, señora Freire. É un pouco cachondeo isto, non? Pregunto, hai dos e agora viene unha máis. Venga, hombre. Venga, hombre. Bueno, podes facer. Podes facer, podes rechazar tamén, vale? Pois fai na verbal, vale? Bueno, pois xa está. Bueno, pois fai na ser urgente. Venga, por favor, termine, señora Freire. Bueno, para ir rematando, sí, para ir rematando, eu creo que aquí non se trata de que estemos non querendo destinar cartos hacia servicios sociais. O gasto medio por habitante de servicios sociais no Concello de Sanxenxo é moitísimo máis alto que en outros concellos e, de feito, as traballadoras do SAP son as únicas, o único persoal do Concello o que se lles fixo unha subida do 10%, unha subida Pero, por favor, me teñen que respetar un pouco porque están perdendo toda a razón se teñen alguna. Non saben entender, home, por senón... Joder, por favor. Unha subida de 125 euros ao mes. O 10%, un incremento do 10%. Nos non tampouco queremos entrar en que no fixo mellor ou peor, pero non solamente nos sentamos unha vez a negociar despois da sentencia, sino que antes da sentencia tamén nos sentamos a negociar. Hubo 2 mesas de negociación, 2, as que non trouxeron ninguna proposta. Eu creo firmemente e respeto os procedimentos e si se abre un período de negociacións hai que traer propostas. Non se pode non decir nada e despois facer protestas simbólicas ou como queiran chamarlle diante das portas do Concello contra o alcalde. Eu creo que en 2 mesas de negociación que hubo 2, hubo tempo suficiente para facelo. Non estamos falando de cartos, contrátase sempre o persoal para cubrir incidencias. Sempre. A veces, o que non podemos é cubrilas de hoxe para mañán ou das 7 da mañán para as 8. Entón, o que buscamos é un sistema que garanta eses servizos aos persoas usuarias e que este repartido entre todas as persoas, que sea xusto e equilibrado, que todo o mundo faga os mesmos días, que non estemos recargando máis a unhas que a outras. Buscamos igualar, buscamos que todas sean iguales. E iso é o que se intentaba con este sistema de quendas de disponibilidade. Non podemos nin queremos mellorar a unhas sobre outras. De feito, ese tipo de acusacións me parecen totalmente infundadas. Nos intentamos igualalas a todas e queremos que todas traballen nas mesmas condicións. E este nos parece un sistema que é máis xusto porque está repartido entre todas. Dentro desas 125 euros que se subiron ao mes, vai esa disponibilidade. Vai esa disponibilidade. Vale. Estamos falando de emerxencias que non podemos cubrir de maneira automática. Entón, temos que organizarlas. Vale. Nos poderíamos sentarnos 40 veces, pero es que non puxeron ninguna proposta. Cantas veces se queren sentar? Ahora vámonos a solucionar porque se senten eles, vámonos a solucionar porque se senten as outras. Poden pedir por registro, poden pedir de maneira telefónica, poden pedir unha reunión cando queiran, que non poden manifestarse e non se enteramos porque se manifestan ou porque envían Si, que poden, a mesma maneira de falar, a ver, cada un pode facer o que lle dé a gana, eu non dicen eso, pero non me parece o máis lógico e o máis coherente. Me parece moito máis lógico poñer un escrito por registro, facer unha chamada de teléfono, dirixirse en persona a calquera de nós e non pero, por favor, poden escoitar un momentiño, por favor. E non facer este tipo de actos que teñen moitísimo simbolismo, pero que a veces non son os máis axustados. Non sempre estamos dispostos a falar, así o fixemos sempre que nos lo dixeron, falamos con elas antes de poñer as medidas en funcionamento, nunha reunión con absolutamente todo o persoal, antes, fixemos unha segunda mesa de negociación, cando xa nos habían demandado no xulgado, vale? Nos enterámonos de que non estaban de acordo cunha demanda no xulgado, fixemos unha mesa de negociación para falar con elas, non puxeron proposta. Cando veo a sentencia, fixemos outra mesa de negociación, a ver, xa está. Eu creo que reitero a petición
como sempre lle digo, como sempre digo, o que queira falar, sabe onde estamos, pode pedirnos unha reunión e podemos falar o que queiran. Nos non estamos facendo traballar a nadie nin máis horas das que lle corresponden, nin por debaixo de salarios de convenio. De feito, fixemos unha subida do 10% persoal, pero o que non podemos permitir tampouco é cobrar as horas, vale? Cobrar polo contrato e non por horas traballadas. Aquí hai que chegar a un punto intermedio que é que a xente ten que traballar as súas horas e cobralas, e nada máis. Este incremento é, en honor a verdade, pois a favor de compensar todo ese tipo de disponibilidade, da boa voluntad da xente e da profesionalidade. Pero... A ver, por favor, pero aquí... Por favor. Terminad. Bueno, reitero a miña petición, moitas gracias, igualmente. Moitas gracias. 30 segundos, 30 segundos sin entrar a tal, Vanessa. Simplemente contar, porque o que se está falando é que como subese aquí un esforzo por parte do Concello de facer moitas meses de negociacións e darlle a palabra moitas veces ás traballadoras, e a propia sentencia recolle como se iniciou toda esta historia. E a primeira, esa que chamase a primeira mesa de negociación, non foi unha mesa de negociación, foi unha reunión que, como relata a sentencia, se fixo o 10 de maio de 2018, en la que el alcalde de Sanxenxo, en tanto presidente do organismo autónomo, convocou unha reunión a todas as trabajadoras de ayuda a domicilio, reunión que se celebró en la fecha y en la que asistió además el consejero de Facenda y personal. Y en la misma se anunció a las trabajadoras la puesta en marcha de una serie de medidas tendentes a la mejora del servicio en cuestión y concretamente. Una reunión en la que se anuncia que a partir de entonces se van a fijar las guardias localizadas de las trabajadoras en sus días libres, durante las que deberán estar disponibles, computándose como tiempo efectivo de trabajo, solo en el caso de que las mismas fueran llamadas para cubrir un servicio. Eso no es una mesa de negociación, es una imposición. No ha habido tantas mesas de negociación. Pues ya está, no, ya explicaste ya bastante. Y en cuanto a otra cosa, y simplemente quiero decir otra cosa, por las palabras que acaba de decir la compañera, entiendo que lo que está diciendo es que ningún trabajador de este ayuntamiento que tenga un déficit de horas puede llegar a ser remunerado por ninguna gratificación por horas extras. Entiendo que es lo que acaba de decir. Y quiero precisar para saberlo si es así. Ya está. No, no, se terminó. Terminé. A ver, perdón un segundo. Vamos, perdón un segundo. Terminamos con las palabras. Está haciendo preguntas que no debo hacer. Venga. Señora Gisó, un segundo ahí, porque si no... Vamos a ver, hay un par de puntualizaciones. Hay que como que las manifestaciones la gente puede manifestarse donde le da la gana. Completamente de acuerdo. Mientras no le falte respeto a nadie y sean pacíficas, cada uno que haga lo que quiera. Usted dice que no, ahora sí, porque yo creo que se está metiendo en veredas donde no debe, honestamente. Usted dice que a xente que nos deu propostas. Usted es su responsabilidad como concejala. Lo siento mucho, pero es así. Y si no es suya, tiene que ser el alcalde. Y si es así. Como consejero, no puedes esperar, Silvia, que te venga la gente a decirte, oye, vamos a ver esto. Si ellos no te lo dicen, pues tú tienes que buscar soluciones. Es que si no, y después tú dices por encima, es que va en esos 125 euros, va a que tengan disponibilidad. Pues es que tu sueldo como concejala va a tener que aguantar las manifestaciones y darle solución a los problemas de la gente. Eso es lo que va en tu sueldo. Entonces no le reclamas a ellos lo que es tu trabajo. Ellos pueden darte ideas, pero si no lo dan, tú tienes que solucionarlo. Muchas gracias, señora Cis. Y que no todo es tan bonito como ir a las procesiones y estar por ahí en las cuchipandas, eso está muy bien, pero estos son temas serios que hay que solucionar. Vamos a ver. Porque, no, se pode ver expodo non, que pode que non vou cortar de raíz, porque o que non se pode convertir no pleno é na mesa de negociación, vale? Por todo que se convertir na mesa de negociación, non é... Sandra, un momentinho. 20 segundos, a ver, 20 segundos, acabou o tema e cerra a señora Freire. Por favor. Entonces, unha cousa me chamou bastante atención que acaba de dicir que se enterou do malestar das traballadoras porque lle veu o tema do xulgado. Me bastante triste, eu teño que dicir que nos escasos 2 anos que estuve, porque non estuve en 4 anos, estuve en escasos 2 anos, todos os malestares, problemas, falaban comigo. Eu tuve bastante acceso a eles e eles acceso a mí. Non tuve ningún problema nas reunións de poñer de manifesto tanto elas as súas versións como eu as miñas e así chegaron ao entendemento. Parece bastante triste que diga que non sabía que elas non estaban de acordo que estaban
traballando con malestar e que tuvo que ser un xulgado que lle fixera saber. A todo isto tamén hai que decirlo para que a xente sepa que as traballadoras poñen o seu propio coche. A mellor ese aumento que se... Xe un colmo isto, Sandra, xe un colmo este, Se acabou xa, perdón. Perdón un segundo, si agora vas a rematar tu tema, porque dicen aquí auténticas barbaridades. Eso son os testigos. Auténticas barbaridades, Pero non te preocupes que terá consecuencias, o que acabas de dicir. Non te preocupes. Ten usted, señora Freire, a palabra. Se está ben. En primeiro lugar, poñen o seu propio vehículo que se está ao kilometraxe. Hombre. Sí, claro. Pero eso está por nuestro coche. Los presupuestos están bien especificados, no por disponibilidad de la crisis escolar en un acta de una mesa de negociación. Hasta para eso por favor, te das cuenta. Hasta para eso te escapa. Rite un pouco máis, Sandra, rite máis. Ponte aí máis, dalle que tal. No, perdí, animas máis. Animas. A mí tampouco, as tonterías que dices. Termina usted. Termina usted, señora Freire, termina aí. Como concelleira de Servizos Sociais, a miña obrigación é buscar solucións aos problemas en xeral, dos veciños e veciñas, de persoal, absolutamente todo. Non é algo que non me caracteriza quedarme quieta cando haya ningún tipo de problema. A xente, e reitero o que dixen antes, por si non quedou claro, é libre de manifestarse, de facer o que considero oportuno, é libre, porque, vamos, hasta aí chegaría que eu puxera a día. Non me escondo nunca, non fago nunca, non teño problema en decir as cousas, nin en que máis digan, nunca. Entón, o que quera falar comigo, fala. O que dixo a señora Vanessa non é certo. Hubo unha reunión de todo o persoal co alcalde. E despois hubo unha mesa de negociación previa ao xuicio. E hubo unha segunda mesa de negociación posterior ao xuicio. Estamos falando de unha reunión e dúas mesas de negociación. Non podo pasar por algo que non diga o que é a verdade. Vale, e quero quedarme con este dato que me parece significativo. No ano 2016 prestábamos, vale, 21.800 horas, vale, as persoas usuarias. No ano 2017 prestábamos 21.600 e no ano 2018 prestamos 23.000 horas que redundan no beneficio das persoas, veciños, veciñas de Sanxenxo dependentes, que é o fin último deste servizo. As baixas non quedan sin cubrir, as baixas non quedan sin cubrir. Silencio. Vale, o que utilizamos, vale, o que non podemos prever é o que pasa con 24 horas. O resto, cando temos previsión, cubrímolo. Eu non estou de acordo en que fagan este tipo de comentarios hacia a miña persona de que as procesións e non sei que, non sei tanto. Non, porque non. Aquí hai todas estas horas prestadas que redundan no beneficio de todos. Hai persoal contratado máis do que había antes, hai persoal específico de fin de semana, hai persoal de semana, hai todo o necesario para que este servicio funcione, vale? Hai mesas de negociación, fálase co persoal, saben onde estou e saben onde estamos. Non podo tolerar o tipo de insinuacións que se fan aquí por os meus compañeiros de corporación. Nada máis, boa noite. Moi ben, moitas gracias, señora Freire. Vamos a votar esta moción, entonces. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstención. Queda rechazada a moción. En contra. Esta. Sí. A ver, a moción esta do bloque, presentada por Sandra Fernández Agraso. Lea a moción, señora Agraso. Na noite do 22 ou 23 de decembro tivo lugar nas inmediacións do Corte de Sanxenxo unha agresión machista a dúas mulleres do noso concello. Tras a gravidade dos feitos, ambas rapazas foron trasladadas, unha delas en ambulancia, para ser atendidas no PAC de Baltar. Tras chegar ao PAC, e antes de ser atendidas nin de valorar as lesións, o persoal que está na entrada díxolles, e cito palabras textuais das vítimas, que non nos atendían se non firmábamos un papel conforme teríamos que pagar a asistencia se non gañábamos o xuízo. Naquel momento, entre a dor e a humillación que sentía, non fomos conscientes do que estábamos a facer. Posteriormente, a primeira vítima tivo que sufrir unha falta de empatía e profesionalidade xa na propia consulta ao ser cuestionada pola médica porque ia a consulta se non tiña nada, a pesar de ter marcado os 5 dedos da man na súa cara e a
atoparse moi nerviosa. A pesar de que as agredidas estaban moi nerviosas e referiron ter dor, unha delas, unha importante abrasión e contusión costal, ambas as dúas abandonaron o PAC de Baltar sen que, segundo refiren, lles prescribiran ningún tipo de medicación. Hai que decir que a atención do día seguinte foi moi distinta, pois as vítimas refiren que o facultativo, a parte de cumplimentar ben o parte de lesións, prescribiulles a medicación necesaria para este tipo de lesións. E tivo empatía e comprensión necesarias para valorar o momento psicolóxico que estaban a vivir despois dunha agresión deste tipo. Tras darnos traslado á desagradable situación vivida no Centro de Saúde de Baltar, pareceunos moi perigoso e imprudente que unha muller que acaba de sufrir unha agresión machista, agresión aleatoria que foi otorgada polo simple feito de ser muller e segundo o agresor por cheirar a regla que apesta, o primeiro contacto que teña ao chegar ao PAC de saúde sexa un papel que obrigatoriamente teñen que firmar se queren ser atendidas coa amenaza de cobrarles a consulta. E se é complicado a varios niveis que unha muller agredida denuncie, por iso se realizan campañas e se poñen a disposición teléfonos gratuitos que non quedan reflexados nas facturas, nunca a entrada a un centro de saúde pode ser un escollo, nunca pode ser un obstáculo que provoque que esa vítima dé a volta por medo ás consecuencias, sexan económicas, insólito ante unha sanidade gratuita ou judiciais. Quedábanos por saber se o protocolo dos Sergas ante a agresión machista é sempre así, amenazar con non ser atendidas se non firman unha folla onde se fan cargo dos honorarios ou era algo específico do PAC de Baltar. Repasando o manual de actuación para unha correcta facturación en atención primaria dos Sergas, vemos que o tipo de asistencias que son facturables son accidente de tráfico, accidente laboral, accidente escolar, accidente deportivo, compañías privadas como as que ten o señor Martín ou pacientes estranxeiros. Eso sí, eso non villaron. Explicando de bandito manual que datos hai que recoller en cada caso en calquera destes supostos de asistencia médica. En ningún caso nomea como facturables as agresións. Para que os compañeros o vexan, vostedes non o ven, pero hai unha copia da folla onde ven toda esta información. En canto a asistencia, tanto o procedimento de intervención na saúde dos Sergas como o protocolo común para a actuación sanitaria ante a violencia de xénero do Ministerio de Sanidade e Consumo concordan na importancia dunha boa actuación facultativa en tanto a atención ás agresións físicas como no estado psicolóxico da muller. Quero deixar claro que o tratamento desta moción, onde se denuncia o trato recibido no PAC de Baltar, foi solicitada polas vítimas das agresións machistas sofridas en Sanxenxo a esta concelleira. Por todo exposto, solicitamos ao Pleno da Corporación que adopte os seguintes acordos. Que se lle traslada a Consellería de Sanidade por parte desta Corporación o descontento coa actuación do PAC de Baltar na asistencia antes mencionada, que a Consellería de Sanidade realice programas de sensibilidade e formación ao personal sanitario co fin de mellorar a asistencia das agresións por violencia machista e que se realmente está protocolizada a obriga de firmar a sumisión dos gastos sanitarios para poder ser atendida en caso de agresión machista, se solicita a Consellería de Sanidade que retire inmediatamente este protocolo. Moi ben, justifica a urgencia. Pois parece moi urxente que calquera muller que sufra unha agresión machista ou unha agresión de xénero, o primeiro que non atope sexa un papel ou alguén que lle dice que se non firme ese papel, no que seguramente ou non, dependendo de si con unha reclamación judicial, ten que pagar os gastos sanitarios. A mí parece realmente moi grave e creo que debería ser, deberíamos estar todos de acordo en que iso se retire, porque ademais tampouco non ven no manual de facturar na atención primaria. Moi ben, pois o Grupo Goberno vai a rechazar esta urgencia e esta moción porque resulta que cando foi destes casos chamoume o conselleiro e díxeme quen é a señora Fernández Agraso? E dixen, é a concelleira do Bloque que está aquí en Sanxenxo na Corporación. Por nada, fixo unha serie de denuncias a través de todas as televisións, estou enterado de todo iso que está pedindo, como tanto xa usted se adelantou a través de pedilo para que vamos a aprobar unha moción, xa está enterado o conselleiro directamente de todo o que este estaba a comentar. Por lo tanto, vamos a proceder a votación da urgencia da moción. Votos a favor da urgencia, votos en contra. Por lo tanto, queda rechazada a moción. Hai máis mocións? Non? Robo? Algún robo? Pregunta. A ver, un robo, señora Rodríguez. O 19 de outubro de 2018 solicitei a entrega dunha documentación e concretamente se solicitaba que se me facilitara os formularios modelos 347, 111 e 115 que ten que presentar tanto o Concello de Sanxenxo como os órganos autónomos que dependen del a Facenda, que son as operacións con terceiros, e dos 19 de outubro que as pedín, ainda non as tuve.
tendo en conta que o artículo 76 da Lei de Bases de Régimen Local e o ROC, o artículo 14, establecen 5 días para contestarlle o concelleiro. Bueno, pois do 19 de outubro de 2018 estou esperando que se me facilite copia desos formularios, que esos formularios que ten que estar no Concello, porque tiñen que haberse presentado xa fai moitísimos meses ante Hacienda, o cual entendo que teñen que estar en algún lado e ainda así levo 3 meses esperando. Un segundo rogo é que, bueno, a pesar de que por parte do alcalde de Sanxenxo se dixo que non se cortaría a calle Progreso, nada máis unha semana despois de que empezaran as obras, faltou a súa palabra e pechou a calle durante un mes. Isto licitaría que... Unha semana non pasou, ainda falta, o mellor 2 meses. Que vai faltar a palabra un pouco máis, es que usted lle importa nada. O mellor se termina máis, non? Tamén sei que probablemente usted sabía que había que pechala e minteu descaradamente para que non lle puxeran problemas aos vecinos, pero isto é unha apreciación miña. En fin, que xa que usted faltou a súa palabra e pechou a calle Progresa, que lle solicitaría é a posibilidade de abrir a calle Carlos Casas e Consistorio para subir e baixar mentras este a calle cortada para facilitar e non ter que dar toda a volta. Simplemente abrir esas dúas calles de forma momentánea durante a duración das obras para facilitar que non se teña que dar toda a volta. Simplemente eso é o robo. Non vive en Sanxenxo, usted? Non vive en Sanxenxo? Está dicindo unha cosa, eu creo que ahora mismo está... Sí, Vanessa, sí, Careigua, home. A ver, por que? Non por nada, non vou eu entrar en sempre debate estou aquí, ningún. algún que marcha de vez en cando por aí, pero eu sempre estou aquí. Eu ainda marcho mañán, teño que levantar ás 5 da mañán, pero iso non me deixa de marchar. É igual, non pasa nada. Non se entendo porque me Eu vou a traballar, é igual, non xa está, non pasa nada. Non, simplemente o que digo é que aperturar esas dúas calles Estás facendo as cousas ben, Vanessa, o que pasa é que, claro, son un alcalde que por un pacto de goberno, son un alcalde que preside unha corporación que vai por fin arreglar a calle por eso jode. Non máis, perdón, o de jode que non costen atas, señor secretario, perdón. Ben, vamos a ver que estas horas comenten un pouquinho de chapa, se non xa... A ver, rapidinho para terminar, non? Eu son como o señor Agís, a veces hai que darlle un pouco de marcha aquí ao pleno tamén, porque senón aburrimos todos, veña. É unha pena que te vayas. E outro robo é que se revisen algunhas zonas de carga e de descarga, porque hai zonas que están dedicadas, por exemplo, a... Hai varias, pero por exemplo, en Purísimo, unha Hotel Cachalote, porque hai moitos anos que está pechado, ainda así no centro do pueblo, pois hai unha plaza. O mellor habría que revisar esas zonas para poder facilitar a xente que teña máis zonas de aparcamento, tanto durante o ano como no verano incluso. Entonces, hai determinadas que están dedicadas e que non se están usando, e se están usando non, pero se non se están usando, pois estaría ben revisarlo. Pois o sea, mañán pediron o contrario de Porto Novo. Estiveran que ruidos e queren que toda aquela zona sea de carga e descarga. Non entendo nada. O sea, mañán aquí estaba o concelleiro comigo, pedironme que esa calle que sea todo carga e descarga. A ver que lle facemos caso. Pero unha cosa que sea carga e descarga, outra cosa que tiña uso exclusivo no local que ahora mismo non está funcionando. Sí, pero que ten que ver o local? É igual. Que quero dicir que ten razón. Que máis dá. En Porto Novo porque xa estuvo todo o verán pasado pintando de azul, de blanco, amarillo, vamos, porque faltan 7 minutos, e hai que falar máis xente. Hai algún robo máis por aí. Recordo a ustedes que en 7 minutos hai que acabar o pleno, por lei, para que nadie pense que tal as 12 en punto, cada señor secretario me avise, o punto queda na mitad coa palabra na boca, de acuerdo? Para que o sepan, eu non vou ser eu que paro o pleno, vai a ser a lei. A ver, señor Agís, robos. As cousas non quedan nada, pero están grabadas. E hoxe además funcionou ben, que me están dicindo que está funcionando de maravilla o sistema este. Hai que melloralo con esta, se non está queixando a xente que non se... Xa vamos a mellorar, non se preocupe, a próxima corporación. Eso toca yo o siguiente. Bueno, un robo e aproveito para comentarle aí a concelleira que interpretou mal o que dixen. A das procesións non dixen dicindo que non fai traballo, así que non é o mesmo unha procesión, que todo é tranquilito, que non está ali e vai pasear, non pasa nada, que cando se ten que enfrentar a unha reunión con traballadores que lle van a estar dando caña, esa é a miña, o que eu queria decir, non que porque fora de vacacións e outras cousas. Segunda cousa, o robo é asociado a grosso modo porque como casi fai un días que vin, que sale na prensa que van a arreglar como esa calle está en Dorrón, que leva como 4 ou 5 anos parada, simplemente lle rogaría que a ver se desta vez, por fin, se soterran os cables, se dejan acá, porque así fai, creo que 2 días ou 3, que hai 4 ou 5 postes de luz que están no medio da carretera, hasta había ao lado dunha vía cristales, non sei se hubo algún accidente ou algo aí, pero eso está peligrosísimo e que xa é unha pregunta, bueno, que xa vai sendo o robo é 4 meses.
Voulle contestar ao rogo ese que está, porque teño que agradecerlle a David Zotero, que é verdad, que fixe unha gestión, e a Diputación vai empezar próximamente esas obras, por lo tanto, xa se comete todo. Empezou xa, bueno, pero, Daniel, pero... Bueno, fixeste... Pero hai que dicirlo, por que non se vai a decir? É verdad. Sí, empezan en breve, van durar sobre 4 meses. Exactamente, bueno, a mí non me... Por que hai que andar aquí? Igual que Vanessa dixo antes, que a Xunta de Galicia lle quita cartos a un concello que é mío, que non vale a ver, para que vexa que o Concello do Partido Popular non é como se comenta a veces, pero eu comprendo que estando un Ciudadanos agora hai que atacar ao PP, porque hai que rascar de un lado. Bien, a ver, algún robo máis? Algún robo máis ou vamos a preguntas? Vamos a preguntas, veñan, quedan 5 minutos. Un robo, Sandra, non pasa nada, un robo, veñan. Non sei, si tal. O tema do desvío ese que pasa polo Tombo, si é certo que a mí hubo varios pais e nais co tema da gardería, bastante perigoso, o feito de que pasen camións, demasiado tráfico, os nenos son nenos, esa cancela non cerra ben, e entón... Queremos un informe a policía, local que vamos a... Que está ben, ten razón, Sandra, pero Sandra, mira, a calle, pero fíjate referente a eso, porque é verdade, tamén non podemos... Mira, a calle Constitución, fomos ali outro día coa policía local, puxemos a dirección para arriba, abrimos arriba para que pasen pola Florida e tal, e a xente chega arriba da volta ben en dirección prohibida. E tamén hai que ser un pouco tamén colaborar coas cousas, e que vamos poñer un guardia en cada esquina, é imposible. Pero ten razón neso. E xente, por exemplo, hoxe... dos pais porque son nenos e esa cancela non cerra sola e entonces podes escapar aquí. Mira, hoxe chamou unha concelleira que foi deste pleno, a ver, perdona que che mira. Hoxe chamou... Pero ahora hai moito máis volumen de... Portavoz do bloque, Marisa Aguín, chamoume hoxe porque pasan os coches, como ahora se desviou por arriba, por a carretera de arriba da Diputación, pasan moitos coches, algúns pasan a moita velocidade. Daniel xa hoxe temos no retal e xa falou coa Diputación para que metan uns... Se non nos autoricen o noro. Bueno, un padel desto. Os lombos, sí, perdón. Vale, a ver, entón pasamos ás preguntas. Hai algunha pregunta por aí ou para... A ver, sí, veña, unha pregunta. Mire, fai un ano, algo máis un ano... Faltan 3 minutos. Fai ano... Nada, que me escoito. Eu espero. Dalle rápido, faltan 3 minutos. Non, que si está falando algo máis dun ano presentaron unha moción para que se incluíra no Plan Concellos do 2018 e a segunda fase da pista polideportiva de Nantes. Nese momento, por parte do alcalde, non se aceptou a moción e se dixo que se faría con fondos propios. Non se fixo con fondos propios. No ano 2019 tampouco... Tranquila. Podo acabar de facer a pregunta? Sí, veña, fai a pregunta. No ano 2019 tampouco se contempla nos presupuestos ninguna partida para eso, o cal entendo que a día de hoy non se podería facer. E ademais, vostede, o 20 de diciembre do ano pasado, cando veo o diputado Carlos Fonta visitar as obras, dixo textualmente, entre comillo, esperamos poder completar unha segunda fase do peche do perímetro para o cal esperamos contar tamén co apoio da institución provincial, da que sabemos que hai vontade de colaboración. Se estaba dando a entender vostede que quería contar coa colaboración da Diputación. Por lo tanto, entendo que remitíndose ao Plan Concello de novo, con que xa non pode contar porque xa presentou os tal. O cal, o que quero saber é, vai asumir ou non vai asumir este compromiso? Dúas cousas. Primeiro, a ver se me dá tempo de contestar. Vamos a ver. Primeiro teño que pedirlle aí a David Zotero que nos axude porque non é certo que para facer unha obra hai que esperar a un plan concellos. A Diputación ten maneiras e maneiras se quere facer con nós un convenio para unha obra singular como é o pabellón de Nantes. Pero como sabemos que vai ser moi difícil, a non ser que o señor Otero se comprometa, que entonces estou convencido que o consigue, podíamos facer un convenio rapidamente e ejecutar xa. De todas as maneiras, non vai a estar ao mellor pobran, pero voulle dicir que próximamente se vai a licitar a segunda fase para o pabellón de Nantes, de acordo? E non se preocupe que vai a ser legal, e se os cartos non están no presupuesto xa os buscaremos, usted tranquila, pero vai a facer os cartos. Ben, perdón, me están diciendo que se va, muchas gracias, se levanta la sesión.